Ben, bos días. Vamos dar comenzo a sesión ordinaria do 21 de decembro de 2019. O primeiro punto é a aprobación da acta da sesión anterior. Vedes que hai varias actas, as que lle deu tempo a transcribir a Nacho. Non sei se lle vedes algo, si... Sí, antes nada, bons días a todos, pero na acta do 4 de outubro, no punto da aprobación das ordenanzas fiscais, na aprobación inicial, dice que votamos todos a favor, solamente arriba no encabezado. No corpo do redactado, simplemente corregir ese erro, xa se di que hubo abstención por parte dos grupos con excepción do PSOE. Vale. Na do 28 de novembro faltan os robos e preguntas, non? Se había metido en la segunda parte del... ¿El qué? El del 28 de noviembre. Se había metido el luego si preguntas. Fue el que se había levantado ese... El que había sacado a las 12:30. Fue la siguiente. Y fue a la siguiente sesión. Esa no la había acabado aún. Ah. Pero non debe estar esa acta todavía, que onde fixemos as cousas preguntas. Na 28 suspendemos antes de que... 4 de octubre. Claro. Foi o siguiente, na siguiente pleno, sí. Es que hai tantos plenos. Ben, votos a favor da corrección de... Sí. Vale. 2. Expediente 6511-2019, proposta de aprobación das ordenanzas fiscais e reguladoras dos prezos públicos para o ano 2020. Ben, por motivos de sistemática, a ver se o falamos na comisión, imos analizar as alegacións presentadas en función da ordenanza afectada, estudiando de forma conxunta todas as alegacións que afecten a mesma. De acordo? Entonces, bueno, pois comenzamos. Sí, como eso. Pero como é? Vamos a ver, aprobamos todas as que se conxelan, e despois vamos a 1, a 2, a 3, a 4. Vale, pero realmente, como fixemos sempre, foi debátese, cada un defende as alegacións, e pois na votación votas as alegacións unha por unha. Sí, mire para aquí, miro que se lle dice. Sí. No, que sí, no. Claro. Sí, no, é o que estou dicindo, non? Vale, eu non entendía así, vale. A efectos de votación falas, non? Claro, eso. Debatimos todo xunto e despois votase unha alegación a unha. Vale, de acordo. Bueno, na proposta, primeiro estimanse as alegacións presentadas polo Partido Popular no sentido de que fixeron proposta, que sería pois a conxelación das tarifas na ordenanza 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 25, 26, 29, 31, 32 e 36. Estímase na ordenanza número 1. Estímase a alegación presentada polo Bloque Nacionalista Galego para a inclusión de os xubilados e os estudantes para solicitude de becas e solicitudes de bono social e de teléfono. De acordo? E redáptase como quedaría ten a palabra, si quere, Sofía. Ben, pois agradecer a aceptación e iso é o que pedimos, non? Que colectivos como pode ser os xubilados que para as facturas da estafa das eléctricas e de teléfono, pois, bueno, que a tramitación que non lle teña ningún custe. Igualmente, o colectivo dos estudantes que para solicitar as becas e demais, pois tampouco lle teña custe algún. Perfecto. Entonces, agora votaríamos a alegación número 1.
antes sobre a conxelación, que queremos... Espera. No, pero a ver, por unha A cuestión ver. a ver se son capaces, porque estamos cambiando o sistema que seguimos sempre. Se o queremos cambiar, cambiámoslo, pero vámoslo a acordar primeiro. Normalmente o que se fixo sempre foi un turno de palabra de cada partido defendendo as súas, tanto as alegacións que se estiman como as que se desestiman. Vale, bien. O sea, debátese como unha moción Está normal. entendido. Despois unha segunda volta e despois votamos, é dicir, que cada un poida Entendido, defender. mellor, Sempre mellor. fixemos así, é máis sinxelo, se non vai ser un caos. Mellor. Non, isto non... Claro, non acabamos máis. Ben, ordenanza número 3, estimar a alegación a ordenanza número 3, reguladora da tasa por distribución de auga, incluído os dereitos do Partido Popular, que é unha corrección de poñía habitante mes, de acordo, e é unha cousa lóxica. E desestimar as alegacións presentadas por Espazo Común en canto ao 50% da tasa de contribuinte fora do casco urbano, e o Partido Popular para establecer a bonificación do 50% para os contribuintes que reúnen unha serie de beneficios. Ten a palabra externo. Sí, yo lo sé, no sé. Fíjense que isto da proposta, despois que vale Sofía, falo eu para Timiro. Claro, a proposta é esa. Por eso, imos debatir todas as alegacións a feito decimos alegacións Cuarto, estimar as alegacións a ordenanza número 4 reguladora da tasa pola utilización de casas de baño, duchas, piscinas, instalacións deportivas e outros servicios análogos debendo suprimirse. Do artigo 2, o feito imponible, o uso do franzón quedando redactado. Feito imponible, deste tributo, baños e todos, de piscinas, pistas de cene, baño, en síntesis, retirase o uso do franzón. E tamén a eliminación do artigo 6.4, a tasa de pena cobertoira por utilización de instalacións deportivas do feito. Sin utilizar ou utilizando o precio do partido de fútbol, sin iluminación 48, con iluminación 85, no fútbol 7, 11, 72,89, 121,07, utilizando. E desestimar a alegación presentada por Silvia Baranda de establecemento dun bono de 5 usos a 40 euros para a pista de paz. Desestimar tamén a alegación do espacio común de proceder a separación da ordenanza actual en dúas diferentes. Supresión do cobro das casas por utilización da pista de tenis, a rebaixa das tarifas para a escola de fútbol e fraccionamento de mensualidades. Ordenanza quinta. Desestimar a alegación do espazo común a ordenanza quinta reguladora da tasa por entrada de carruaxes, grados, reservas de vía pública para aparcadoiro, carga e descarga e outras actividades sin interese particular, de reducción para o vindeiro exercicio como mínimo da actuación. Ordenanza nova. O sexto, desestimar a alegación do espazo común a ordenanza nova reguladora da tasa por ocupación da vía pública composto por barracas, casetas de venda, espectáculos, atraccións ou recreos situado en terrenos de uso público local, así como industrias da rúa e ambulantes a rodaxe de cinematografía, sobre establecemento dunha cota para festas en función dos días. Sétimo, inclusión da proposta da Conselleira de Servicios Públicos na ordenanza número 9 reguladora da tasa por ocupación da vía pública composto por barracas, casetas de venda, espectáculos, atraccións ou recreos situados en terrenos de uso público local, así como industrias da rúa e ambulantes e rodaxe cinematográfica. Bueno, aquí basicamente o que se regula son aspectos de xestión. O día de comenzo da actividade, que se non coincide con ano natural, pasa ao día seguinte, e calculase proporcionalmente o número de trimestres naturais para pagar. No caso de baixo o cesamento no exercicio da actividade, o que as cotas serán rateables por trimestres naturais, e que unha persona que deixa no mes de xullo a actividade, no mes de xullo, pois non se lle cobrará todo ano, devolverá setembro, os dous trimestres últimos. Cambio de titularidade pasa ao mesmo, podes cambiar o negocio de titularidade e deberá, cando sea ese caso, pois ratearase tamén e pagará unha parte que estuvo exercendo a actividade e o novo titular. Baixa no proceso do exercicio da actividade, pois a cota será rateable por mes natural, desde o mes seguinte a data da baixa. Obras nas rúas a veces, bueno, pois unha obra tamén fai que se retire unha terraza, tamén se terá en conta, e no caso deses dos expedientes administrativos de infraccións por incumprimento da normativa vigente nesta materia, por posición da legalidade e outras situacións análogas, non procederá o previsto nos apartados anteriores. E o calendario fiscal que iría do día 1 de maio ao día 1 de xullo, e no caso de que sean inhábiles, pois os inmediatos anos. Ordenanza de desestimación da alegación na ordenanza número 13
reguladora da tasa por licencias urbanísticas con comunicación previa de declaracións responsables, espazo común, sobre a reducción da porcentaxe a aplicar tanto para obras menores como maiores e pola aplicación proposta de un 10% ao rural. Décimo, estímase a aplicación da rebaixa das cotas dun 4,12 para 2020 recoller unha disposición adicional á bonificación do 4,12 con carácter retroactivo do exercicio 2019 en relación ás cotas da ordenanza número 14 reguladora da tasa sobre a recollida domiciliaria de lixo e a residuos sólidos urbanos. Ben, todo un listado, claro, en función do tipo de negocio, do tipo de tal, que, pois, se queredes entrar en eso, pois, desestimar a alegación presentada por espazo común unha rebaixa do 20% aos usuarios actuais e unha rebaixa do 50% durante 3 anos para os novos veciños de calquera núcleo rural e a rebaixa do 20% para o pequeno comercio e para os usuarios da Praza da Resta. Décimo, primeiro, desestimar a alegación presentada por espazo común a ordenanza número 18 reguladora da tasa por utilización de espazo público para a colocación de anuncios e valos publicitarios nas instalacións deportivas municipais. Décimo segundo, desestimar a alegación presentada por espazo común a ordenanza especial número 19 reguladora da limpeza de terreos e soares e medidas preventivas contra incendios forestais presentada por espazo común. Décimo terceira, desestimar a alegación a ordenanza número 22 reguladora do imposto sobre construccións, instalacións e obras presentada polo Partido Popular. A bonificación do 50% a favor das instalacións, construccións ou obras que soliciten os autónomos para a implantación ou ampliación da súa actividade. Décimo cuarta, retirar da ordenanza número 24 reguladora da tasa por instalación de infraestructura de telecomunicación no Estado Espiñedo por un erro que debería decir reguladora da tasa por instalación de infraestructuras de telecomunicación simplemente. Décimo quinta, retirar do expediente a ordenanza reguladora número 30 do precio público pola prestación do servicio da conciliación da vida familiar e laboral para que os técnicos podan emitir informe técnico económico de como se vai a desenrolar o servicio. Décimo sexto, desestimar a alegación presentada por espazo común a ordenanza fiscal número 31 reguladora da tasa de conciliación de caixeiros automáticos nas fachadas dos inmóveis con acceso directo dentro da vía pública propondo unha suba do 20%. E, bueno, basicamente eso. Entonces, empeza, Sofía. Ben, bueno, a primeira xa está. A seguinte ordenanza, a seguinte alegación que presentamos foi a ordenanza número 14, que é reguladora da tasa do lixo. Bueno, o que se pide é que se proceda a rebaixar os importes correspondentes a fin de que se aplique a rebaixa do 10% do canon non de Sogama, que no recibo dos veciños vai a supoñer un 4,12%, non? Como? Un 8. Bueno, o 19 e o 20. O da 19 e o 20, porque no da 19 pois non se aplicou e entón, pois, no próximo, no vindeiro 2020, pois aplicaremos no primeiro semestre, non? O desconto da 19 despois do 20. Ben, este desconto que fai Sogama cos concellos, condiciona esta rebaixa a unha aposta clara pola reciclase e entón, bueno, eu creo que o primeiro paso témolo dado a día de hoxe, que foi solicitar esta rebaixa para poder repercutir aos veciños nos seguintes recibos, pero creo que nos debemos comprometer a adoptar medidas que estén orientadas á reducción na xeración de residuos e no fomento da reciclaxe, porque, bueno, nestes momentos no Concello de Carballiño os contedores, bueno, deixan moito que desexar e, sobre todo, aqueles específicos para a reciclaxe que están desbordados. E a condición é que, se eso non se fai, o desconto non se vai aplicar. Entón, creo que debemos facer os deberes tamén nese sentido. E bueno, nesta alegación, nada máis.
Despois, a seguinte alegación que presentamos foi a alegación a ordenanza número 30, que é a ordenanza que regula o prezo público pola prestación do servicio de conciliación da vida familiar e laboral. O que se pide nesta alegación é que se adapte esta ordenanza pois a nova realidade de conciliación que teñen as familias do Carballiño, porque non ten nada que ver ca ordenanza que se presenta. Facendo un pouco de memoria, o 9 de xullo de 2019 Educación autorizou a xornada única escolar. Isto era unha reivindicación que levaba feito o colexio que ten un maior número de alumnos na nosa vila, que levaba pois máis de 10 anos reivindicando isto, e ao final, bueno, pois puderon conseguir este cambio. Solo este feito era evidente que iba a cambiar as necesidades da maioría das familias do Concello do Carballiño, porque é o colexio con máis número de alumnos. Ben, o 15 de xullo de 2019 o alcalde presidente editou a seguinte providencia, que foi comunicar aos seus concelleiros que antes do 11 de setembro deberían ter isto todo listo e preparado, facer os deberes cas súas ordenanzas. Pois parece ser que esta se lles colou, porque ben presentada tal cual estaba, é dicir, que non se adapta para nada ás necesidades que temos, e ademais son necesidades importantes. Se retira a ordenanza e pon, para poder adaptar as tarifas estes cambios é necesario que se estudie con detemento e se informe por parte de servicios sociais como se vai a configurar o servicio, que tipo de xornadas se van a prestar e se procede ou non incluir o servicio de comedor no verán divertido. Isto, non sei que día hoxe, 21 de decembro, ou o último día que presentamos as alegacións, que non este feito, pois é bastante grave, porque agora que nos queda que pensar. Que significa na práctica isto? Que isto vai a quedar así, que as familias non van a ter servicio de conciliación, que isto todo é un caos, un auténtico despropósito, improvisar continuamente, porque vamos, desde o 9 de xullo, ademais, comenzaron as votacións en xaneiro, é dicir, que a previsión está aí para algo. E, hombre, que as familias necesitan conciliar é algo evidente, que os nenos necesitan ter todo organizado a principio de curso é máis que evidente. Entón, tempo creo que tiveron, ademais, podemos engadir que a concelleira responsable ten a dedicación e cobra por ello. Entón, que isto non se estudie, que isto non se traballe, que se traiga así a pleno, non me parece o máis oportuno. Que se retira? Ben, unha vez que se retira, que é o que van a facer? Gustaríame saber se isto se vai a modificar, é un prezo público. Vostedes poden coller e a partir de que lle de a risa pareceme bastante vergonzoso, que a partir do 1 de xaneiro isto este funcionando. Todavía lle quedan días, xa que os nenos non puderon disfrutar desta conciliación desde que comenzou o curso, pois polo menos antes de que remate teñamos o servicio perfectamente configurado, os horarios perfectamente adaptados e incluamos a taxa de comedor, porque é algo que solicitan os veciños no servicio do verán para poder, bueno, que a conciliación sexa completa. Entón, por favor, pídolles que canto antes redacten a nova ordenanza adaptada ás novas necesidades. E estas serían as ordenanzas que presentamos. Grazas a vostede. Bueno, pues moi bo día. En primeiro lugar, comezar mosando, pois eso, o noso agradecemento porque, bueno, se aceptan 31 alegacións nosas, así, utilizando o truco do Partido Popular, porque hai que lembrar que somos os que proponemos inicialmente a conservación das tasas, que afecta a 26 tasas, o que pasa que nos plantexámoslo como unha alegación á totalidade das tasas. Entonces, bueno, acéptase tamén a tasa retirar da ordenanza de tasas deportivas a que cobraba por un frontón que non existe, e a de plena cobertura que existe, pero como se non existira. Tamén estamos molledos de que se aplique por fin a rebaixa de
desogamos o recibo do lixo, que xa deixamos pasar un ano por un erro, e despois, pues tamén fixemos ver o erro que había na taxa de instalación de antenas, que foi retirada, e concordo con Sofía que é moi necesario, e así plantexábamos nas nosas alegacións, que se revise a ordenanza de conciliación para adaptarla á nova situación que será, sobre todo, atendendo as familias que teñemos pequenos no colexio do Ceo. E agora vamos ás que non foron aceptadas. Eu agardo que ainda ao longo deste debate sexamos quen de convencelos de que algunhas delas sí poden ser adoptadas ainda, sí poden ser aceptadas e incluídas nesas ordenanzas fiscais para o vindeiro ano 2020. De entrada, nos hai unha cuestión que plantexamos como unha das necesidades básicas que precisaba ou que precisa de contemplarse nas ordenanzas fiscal, que buscar medidas de apoio rural, buscar medidas que favorezan de alguma maneira a vida da xente que ainda ten a valentía de vivir nunha parroquia, de vivir nunha aldea, e que permitan incluso que a xente que pode apostar por facelo no futuro pois teña facilidades, non? Pedíamos tres cousas moi básicas: un desconto na taxa da auga, que se aplicaran rebaixas nas licencias de obra, sobre todo no rural, e unha rebaixa no recibo do lixo. As razóns que se esgrimen para o seu rexeitamento vou intentar desentrañalas, e despois me dirán se teño razón ou non, pero creo que ninguna é suficiente para decir non a aplicamos. Está claro que hai unha cuestión que é a vontade política de buscar fórmulas. En primeiro lugar, díxenos que temos que facer nosa alegación, que temos que redactar nosa alegación, e eu de verdade que non o entendo. O sea, que temos que facer o noso traballo. Aquí fixose sempre así, preséntase unha proposta e despois aquí no Concello hai 4 concelleiros cobrando, varios técnicos no departamento, e hai varias vacantes no departamento que se poden cubrir perfectamente. Además, con esta moda de funcionarios interinos podense cubrir nunha semana. Entón, que pretendan que fagamos o noso traballo non me parece serio. Co cal, esa primeira razón non se pode comprar. Despois díxenos que non definimos o que é casco rural, ou sea, o que é o casco urbano e o que é o rural. Home, non me parece moi serio. Os taxistas saben perfectamente. O Concello tuvo que delimitar o que é casco urbano e o que é rural, aunque só fora polas tasas dos taxistas. O sea, que si hai ese criterio no Concello que ten que estar recollido en algún sitio. E, por suposto, que non se poden aplicar beneficios fiscais en función da ubicación do penitente. É dicir, isto é completamente errado, vou dicir errado. É dicir, xa non paga igual o lixo un veciño de Murreros que un veciño de Carballiño, nin un veciño de Madranás. Xa se discrimina en función de onde está. Por os tempos, para as veces de recollida, claro, por suposto, con a frecuencia de recollida, pero pódese facer. Páganse casas diferentes. Entonces, este argumento non nos vale, pero ainda lle vou dar outro dato. Señor alcalde, lembra cando presentamos as alegacións da ordenanza das terrazas que fixera o Partido Popular e unha das criterios que pedíamos era que se cobrara en función da zona onde estaba? Xa se aplica nunha ordenanza fiscal, en función de onde está esa terraza, cobrase máis ou menos. Entón, este argumento tampouco me sirve. Claro, é certo que daquelas ordenanzas, sobre todo redactámonos de no tema máis eu, pero ten que lembrarse desto. É imposible que agora nos poñamos ao contrario. Con respecto de discriminar o rural positivamente, home, a Xencia Tributaria Galega, a Xunta de Galicia, ni máis ni menos, está traballando nun programa de impostos cero no rural. E si se pode facer, hai que querer, insisto, é unha cuestión de voluntade política. E para non aprobar estas alegacións que facemos que beneficiarían os veciños das nosas aldeas, como digo, eu creo que ven todo claro cando nun dos informes que nos achegan para justificar que non se rebaixa dice lembrar, literalmente vou ver, bastante gloriado, lembrar as taxas que as taxas teñen por obxecto financiar a prestación dos servizos públicos e que os custos da recollida nas zonas rurais acostuma a ser máis caro. Esta é a clave. É dicir, os dobles discursos, porque eu supoño que vostede este informe leu no alcalde, pero non pode compartir isto. Os dobles discursos de que imos a apoiar o rural, pero despois, como é máis caro prestar o servizo, non lle prestamos ben, non lle prestamos igual. Claro, estas son as certificacións da morte do rural, porque nos enchemos a boca de que imos a apoiar a povos, que imos ás aldeas, claro, cando chegan as eleccións, imos. Cando hai que vendernos o jornal discursos, vendémonos. Pero a realidade demóstrase nestas cousas. Aquí é onde teníamos que tomar medidas concretas para decir, apoiamos decididamente o rural. E non o estamos facendo. Insisto, ningún dos argumentos dados para recitar estas alegacións é sólido. Ningún é suficiente. Entonces, ben, evidentemente a miña opinión, gracias que a teño. O que pasa é que a miña opinión ten unha cuestión. Casi sempre é a mesma. Non como pasa, mire, señor alcalde, vou explicar. No capítulo de contradiccións, que é moi habitual, hoxe vamos a entrar nunha demanda que facemos que se rebaixe as licencias de obra para dinamizar a construcción, sobre todo atendendo o rural. Vale, esta alegación preséntasenos, díxenos que non se pode aplicar. Esta alegación presentaba o Partido Socialista cando estaba na oposición e presentou na varios anos seguidos.
Claro, se le dixen antes, as alegacións redactábamos Yolanda Otero Merceo, pero sabe que nos asinaba, verdad? Esta alegación ten a asignatura do tal Francisco José Fumega Piñeiro. O sea, o que vostede pedía, estando na oposición, como portavoz do Partido Socialista, defendía a libertad, agora rexeita como alcalde. Pedíamos paso a residencia, non parto rural. Cando vostede queira, señor alcalde, non diga unha cosa por outra, que estou cansado de escoitar dicir unha cosa por outra. A ver, eu isto copiei unha alegación literalmente. A alegación presentada polo Partido Socialista no 2012, en 2013, creo recordar que tamén, teño literal, non diga unha cosa por outra, alcalde, que se está ben. É que non pode decirse aí, sentar e decir cousas que non son certas. Home, ainda estou esperando, porque sigo buscando no seu programa no pasado pleno para contradecirme, dixo que vostede levaba no seu programa que non se ia a remunicipalizar a recaudación. Eu vimos o programa de PAPA e tengo que decir vostede onde está, porque é mentira, non o pon en ningún sitio. En ningún sitio. Entón, deixe, por favor, de decir unha cousa por outra, porque isto é un pleno, e queda todo o que dir recollido en acta, e o pleno é soberano, e non se pode mentir as actas, e non se pode mentir aos vecinos. Vale. Pois vostede, cando queira, consulte esa ordenanza que está ali. Por favor, señor alcalde, cando me queira retirar a palabra, retíreme. Pero non me fagas isto, por favor. Ben, en calquera caso, imos continuar, non ha demostrado que as opinións efectivamente están aí, pero nos mantemos sempre en os outros cambias. As tasas deportivas, hai un erro, entendo que neste caso é dos servizos técnicos, porque se di que nos pedimos que se suba a tasa da escola de fútbol. Tamén non é así. Nos o que pedimos é que se rebalse, porque a tasa da escola de fútbol é máis cara que as outras. E pedimos que se paga, que se poña o mesmo precio que o resto de escolas deportivas. Como esta alegación se rexeita por este erro, porque non se pode aplicar esa suba, pedimos que o repensen, porque o argumento que se dá non é só que neste caso non o compartamos, é que está reconhecido en comisión que é errado. A escola de fútbol debería costar o mismo que o resto, e se non podemos crear un argumento para saber por que a escola de fútbol é máis cara que as demais. Quedou aclarado o tema da alegación presentada pola Conselleira de Deportes. Eu teño unha dúbida, isto sí me gustaría saber o porqué, que pudo ser un erro. Na proposta, no informe de tesorería, aparece xa como desestimada a proposta da Conselleira. Despois na proposta da Alcaldía aparecía como estimada. Non sei se porque os informes dos técnicos non son... Vale, bueno, se non poden aclarar ben, senón. Despois hai unha proposta que facemos nós, tanto para as tasas deportivas como para o conservatorio, que se paguen desmensualidades. E dice que non se pode aceptar porque hai que fazer un estudo económico. Un estudo económico se le fago agora. Escoller o que se cobra, dividirlo entre veces, xa está. A única diferencia é que a xente en vez de pagar en unha, dúas ou tres, vai pagar en desmensualidades. Non vexo a diferencia, só lle damos un respiro ás familias, sobre todo atendendo no mes de setembro, porque non afecta ao ingreso, e non vai afectar ao total do ingreso. Entonces, bueno, xa digo, sencillamente sería un detalle para que no mes de setembro, cando hai que pagar libros, hai que pagar a roupa dos nenos, hai que pagar calzos, encima non caera tamén unha parte moi importante, senón todo, das tasas das escolas deportivas, porque para que teñen 2 ou 3 nenos é un pago. Por último, nada, pedíamos que se separara en dúas a esta ordenanza, porque se mezclan as tasas por utilización de espazos deportivos que das escolas, se pode estudarse para o ano, pois sería moi desexado. Rexeitase tamén a proposta que facemos da tasa de valos. Bueno, entendemos que sí, que efectivamente esta alegación se pode rexeitar por como está planteada, pero que queremos facer ver é que é necesario facer un traballo de regularización urgente. No Carballo ese día hai casi máis placas de vado ilegais que legais. E, polo tanto, se eso se regulariza, se eso se soluciona, se podería no futuro aplicar unha rebaixa sen merma ninguna para as arcas do Concello. Na de ocupación de vía pública, que se rexeita tamén a nosa ordenanza, dice que temos que facer o noso estudo, dende logo, non vamos facer estudos económicos, xo digo agora. Vale, non presentamos a alegación e haberá que teña que facer o estudo económico. O que sí está claro é que, como noutras ordenanzas, non se cumplen na realidade do día a día. Entonces, hai varios anos xa que por unha cousa ou por outra se prolonga a estadía das atraccións das festas. Vale, está ben, iso son decisións políticas e máis, pero pagan máis por estar. É dicir, actualízase despois porque iban a estar unha semana e cobrase tanto. Se van a estar 2 días máis, habrá que cobrarle algo máis. Non, eu creo que se llevamos facendo mal e as ordenanzas habrá que irlas adaptando á realidade do día a día, porque aprobar aquí ordenanzas para despois non cumpliras. Neste ido, por exemplo, seguimos agardando a que os coches que estiveron na Praza Maior a Semana do Pulpo, que eran unha empresa que estiveron en exposición, se nos explique se pagaron unha tasa, se nos explique quen autorizou eso, etc. Vale, na tasa do lixo, aplícase a baixada que non se fixo no 2019, en instancias da oposición, planteou o Partido Popular no pleno anterior, nós estivemos de acordo desde o principio con esa proposta, pero lendo os informes, interpreto, señor alcalde, que se anuncia unha suba para o futuro, ou non? Vale, nos informes falase xa dunha hipotética suba, ademais, moi curiosamente,
eses informes que propoñen a SUA baseanse nun informe da Deputación, cando se nos está dicindo que tanto antes imos deixar a Deputación para privatizar o servizo do lixo. Non ten moito sentido unha cousa e a contraria. Vale, isto sería un punto interesante de aclarar, que se diga hoxe aquí se hoxe se está baixando o lixo con intención de subilo o máis pronto que tarde. Vale, o das 10 mensualidades no conservatorio xa o expliquei, eu creo que aí non fai falta estudo económico, sencillamente sería pensar na situación das familias. Hai unha tasa por publicidade en instalacións deportivas que nos intentamos ser o máis constructivos posibles nesta ordenanza. É dicir, fai moitos anos que se fai mal, sabemos, pero é tan sincero nós o que propoñemos o directivo do Arenteiro cabecea, e o que estamos é facéndole fácil ao Arenteiro, porque o que se está facendo aquí desde fai moitos anos é aprobar unha moción que despois non se cumple. Porque, señor interventor, sabe vostede canto ingresa o Concello de Carballo neste concepto? 0 euros. Porque o explotan os clubes deportivos, pero non hai un convenio que lle ceda o que estamos aprobando hoxe aquí, que ten que cobrar o Concello, cobran os clubes, o cal está fantástico, nós estamos a favor deso. Pero non está recollido en ningún sitio que haxa un convenio polo que son eles os beneficiarios desto. Hoxe estamos aprobando unha tasa que todos sabemos aquí que non se vai cumplir. Nós o que pedíamos nesta tasa, que como outra se rexeita tan alegremente, sencillamente que se recolla a posibilidade, sexa nesta ordenanza ou sexa nunha reguladora ad hoc, que se pode asignar un convenio polo que todo o que se recaude nese concepto é para os clubes deportivos conveniados. Mire, sincero, estaríamos cumplindo algo que fai anos que non se cumple. E por último, é verdade que non entendemos moi ben, porque se fala da ausencia dun estudo económico para recitar a suba que propoñemos para os caixeiros e das poucas que propoñemos suba, porque, bueno, os bancos poden casi con todo. De feito, desde que esta ordenanza que foi proposta no seu día polo Partido Socialista, cando estábamos na oposición, se non lembro mal, xa estábamos no goberno cando se aprobou logo. Non. Estábamos na oposición e fixera o Partido Popular. Non, foron unha proposta nosa, pero bueno, da igual. Comprobaremos, pero foron unha proposta nosa, que miro, sí. O que dubidaba era se fora no goberno, en calquera caso, desde que se aprobou, ahora comprobaremos, desde que se aprobou esta ordenanza, retiráronse moitos caixeiros da vía pública. Os bancos optaron por meterlos dentro, bueno, por lo menos deixaron de aproveitarse do solo público do que é de todos para facer o seu negocio. Co cal, non vexo ningún problema que suba esta tasa e os poucos que quedan paguen algo máis, e senón que metan os caixeiros para dentro, que é o que debería ser neste caso. E, bueno, creo que non hai nada máis esta intervención. Comentar eso, que revisen algunhas das razóns polas que nos recitan ordenanzas que creemos que serían boas para a ciudadanía e moi pouco gravosas para o Concello. Realmente, se votan números, para o Concello supón moi pouca cousa que proponemos. Moitas gracias. Sí, Javier. Bueno, en primeiro lugar, unha cuestión coa documentación que se presentou para a comisión, había un acta de entrada no registro donde veñen as alegacións que se presentaron, non veñen a do Partido Popular, hai claramente un erro, están incluídas aí, pero bueno, empeñados un pouco de cuidado con estas cousas. Despois, con respecto ao primeiro punto, decides que se estiman a congelación das tarifas, decíanos ahora Adolfo que eran 26. Eu entendo que só poden ser 21. Digo por qué. A ordenanza número 8 de aproveitamento do suelo, bueno, subsuelo, a ordenanza número 14 do lixo, a 18 de anuncios e valos publicitarios, a 19 de limpieza de terrenos sexuales e incendios e a 31 de caixeiros automáticos. Nadie fixo alegacións por conxeladas. Así se recolle tamén un informe de intervención. Entón, entendo que eso debe ser retirar e non se pode de ninguna forma estimar a conxelación porque simplemente nadie o solicitou. Podías entender que a alegación desto que é xenérica, por esa mesma razón nós fixemos a unha por unha, que dice que se conxelen todas aquelas que podan afectar a veciñanza. Entendo que ninguna destas 5 que non destas 5, porque a do lixo non se conxela porque vai a rebaixa, non? Pero as outras 4 nadie fai alegación, nadie di nada e non afecta directamente a veciñanza. Por lo tanto, entendo que non se pode facer, salvo que sea a vontade do grupo de goberno facelo, entendo que non se pode facer esa conxelación. Con respecto ás outras alegacións, as que nos presentamos, a primeira é unha corrección de erros que parece bastante evidente que era unha cousa que se conserva desde fai tempo, que ten maior importancia, correxilo simplemente. Facíamos tamén a mesma ordenanza da auga,
solicitamos unha rebaixa do 50% para persoas maiores que vivan solas. E aquí temos que estar de acordo con os informes que presentan tanto intervención como tesorería. Estamos de acordo con eso. Entendemos que tal como está plantexada non se pode aprobar. Pero sí que entendemos que é unha cuestión que se debería haber tratado no primeiro pleno. É unha cuestión que vos tendes que tratar. Ahora estamos pendientes tamén do reglamento de organización. Si conseguimos que, en vez de con 2 días, nos notifiquedes os plenos, nos dedes a documentación a que nos podamos facer non alegacións, sino que se debata no pleno, é a opinión tamén de intervención de Secretaría, me parece que era a mesma, que estas son cousas que se deberían haber debatido no primeiro pleno. Moi ben, vía alegacións, eu entendo que é imposible facer unha modificación deste tipo, faría falta un estudio económico, faría falta todo isto. A forma de facelo, pois calé, que non o dedes con tempo. E se non o queredes dar con tempo, pois que vos tamén tratedes de actuar a través dunha política fiscal correcta nas vosas actuacións. Sabemos que a través do gasto fixéstelo na época das eleccións, gastastes, pois podedes facer o mesmo a través da política fiscal. Fixestes un padrón para saber cales persoas maiores vivían solas. Si aplicades isto para o ano que ven, metedes tamén unha rebaixa de agua, vai ser moito máis fácil que esa xente se dé de alta, veña aquí e que se teña moito máis controlada cales son esas persoas e que se poida facer. Si non se pode facer, eu entendo tamén así que este ano non se pode facer, durante o ano 2020, as ordenanzas fiscales que se fagan con tempo, que contempledes tamén isto, que o incluades vos, se queredes, o ano que ven, e que se poida aprobar para o ano 2021. Facemos outra alegación, vou deixar a do lixo para o final, con respecto a unha bonificación do 50% para aquelas ampliacións ou establecemento de novas actividades por autónomos que teñan lugar no Carballiño. Bueno, xa falamos deste tema tamén na comisión. Parece que existen dificultades que consisten prácticamente en dúas cousas. Unha, que se declara un interés público deste establecemento ou desta ampliación da actividade por parte de autónomos, e por outro, que si se considera ou non que o empleo por parte dos autónomos é fomento de emprego ou non. Ben, podo entender os informes de intervención e tesorería neste tema, pero dende logo non os comparto. Non os comparto porque despois das comisións estuvemos mirando a posibilidade de que se este aplicando o mesmo exactamente que nós propoñemos en outros concellos. Estáse facendo desde este ano 2019, e enténdese que é fomento de emprego o emprego por parte dos autónomos. Non un concello, sino en varios concellos. Podo poñer exemplos, por exemplo, no Concello de Zaragoza, aprobado e comunicado en vigor para o ano 2020. Leomos exactamente a bonificación que contempla a ordenanza do Concello de Zaragoza, como actuación de fomento de emprego, unha bonificación do 25% para, vou non ler en castellano, pero está, lógicamente, en Zaragoza, en castellano, para as construcciones, instalaciones ou obras por establecimiento ou ampliación de la sede o centro de trabajo de comercio tradicional, de cooperativas especialmente protegidas ou de sociedades laborales. Estamos facendo, e vamos facer por o exercicio de 2020. Eu comprendo que hai que ter un certo valor e un certo cuidado con estas cousas, pero estáse facendo, por lo tanto non vexo que haxa demasiado problema en que podamos facer no Carballiño. En outros concellos, en Villagarcía de Aroso, por exemplo, aprobouse isto xa, en algún concello de Cantabria, en Quintana, en Ciudad Real, o sea, que entendemos que é perfectamente factible facelo, e que se non se aproba esta alegación é que non se quere. O sea, están aí os informes, pero é a realidade que están outros concellos aplicando xa para este exercicio 2020. De feito, tenéis que considerar que se está facendo coas empresas do polígono como fomento de emprego. E se se fai coas empresas do polígono non entendo porque non se vai poder facer para os autónomos, que en realidad son máis afectados por este tipo de obras. Temos que entender que estas pequenas obras ou grandes en caso de algún autónomo van repercutir directamente no fomento de emprego, vai permitir, no seu caso, contratar a máis persoas, pero en todo caso vai servir para manter un posto de traballo que xa está creado por ese autónomo.
volvo a repetir, creo que non existe ningún problema técnico para facelo, e que se pode facer, sin máis, aprobar esa alegación. Creo que é unha cuestión de vontade política do grupo de goberno, porque xa digo, a vosa disposición estas ordenanzas, que hoxe, gracias a Dios, están todas colgadas en internet, están para aprobar. E por último, a ordenanza do lixo, sobre que presentamos tamén a alegación. Bueno, pues estos queremos decir que gracias a esta aportación do Partido Popular vais poder baixar a basura nun 4,12 para todos os anos e no ano que ven un 8,24, porque se vai a poder aplicar con efecto retroactivo a baixada do lixo que correspondía para o exercicio 2019. O que non podemos entender é porque non o leva o grupo de goberno. Creo que esa era a vosa responsabilidade. Porque nós pensamos que era un olvido, que xa é unha cousa dificilmente disculpable. Pero claro, encontramos no expediente que con fecha 24 de xullo a Diputación já comunicou ao Concello de Carballiño que existía esta posibilidade. Ademais, comunícaselle, eso fehacientemente, está no expediente, e comunícaselle que todos os concellos que desexen consolidar a bonificación do 10% do cambio único do Sogamo para o ano 2019 deberán trasladar as ordenanzas fiscais do lixo unha reducción das actuais tarifas equivalentes ao 4,12 con efectos de 2020. Establecer unha bonificación retroactiva no primeiro recibo de 2020 equivalente ao 4,12 da tarifa correspondente ao 19. O sea, que dende xullo o grupo de goberno xa sabía. Pero nos decía antes Adolfo, pues eso, existen concelleiros que teñen dedicación para isto, e creo que se debería facer, porque tenes que considerar que se non chegamos a facer o Grupo Popular, isto quedaría sin facer, sin beneficio ningún para o Concello, porque se non se lle rebaixa a basura aos vecinos, o Concello vai ter que seguir pagándolle este cargo a Sogama. Pois, repito, non é unha parte de explicación de por que non o fixestes. Gustaríame que nos diredes unha explicación, se o fixestes a propósito, se simplemente vos despistastes ou por que isto. Porque senón, o que vou pensar é que o que estabades buscando é que houbera unha subida dos ingresos e que despois houbera unha subida no gasto para despois justificar algún tipo de cousas. Se non é así, por darnos unha explicación de por que non se fixe no seu momento. E con respecto aos outros grupos políticos, respecto a esta alegación do Partido Popular, agradezolle a confianza que tuveron en nós para deixarnos presentar esta alegación. Porque, claro, eu vexo a dos demais e aparecen desestimadas, o sea, por os informes técnicos, por falta de concreción. Creo que deberíamos traballar todos un pouco máis nestas cousas e facer as propostas medianamente concretas para que se poden aprobar aquí. É a verdade, como nos decía Adolfo, que os estudios económicos non os debemos facer nós, senón que os debe facer o Concello, pero neste caso parecía bastante sinxero facilitar ao grupo de goberno a posibilidade de que se aprobara no día de hoxe unha alegación completa como así o facemos. Podíamos entrar, pero podemos deixar para a seguinte intervención, no que se van a forrar os vecinos de Carballiño con esta baixada. Creemos que é moi interesante e que é un despiste que si é que é un despiste, vamos, o grupo de goberno ten que dar alguna explicación por eso, nada máis. Se queredes aclarar o informe con cuestión que mencionas añadiuse o expediente para completar o expediente, vale? Eu non sei que o informe da Diputación. Sí. Eu non sei en que fecha entrou no Concello, sei a fecha na que figura no informe, pero non sei en que fecha se comunicou, e máis o informe engadiuse con posterioridade ao pleno, que non sei, claro, con motivo da alegación engadeuse porque o estivemos buscando e non sei se o sacamos directamente da página web da Diputación ou mo facilitou a alguén, non sei moi ben que mo facilitou, vale, pero non teño ni idea de que entrou no Concello. Eu a fecha sería a fecha que confirma o decreto, pero pon procedimento interesados, por lo menos parece que se enviou ao Concello de Carballiño. Non te digo que non se enviase, pero non sei ni siquiera que entrou. Bueno, pues esa pode ser a razón, ¿no? Vale. Alguna cuestión, por Sofía, no, simplemente aclarar o informe, que sei que é desa fecha, pero eu non teño constancia de cando entrou. Eu teño acceso a él despois do pleno da presentación das alegacións. Bueno, pois empiezo con Sofía. Ben, a alegación número 1 acéptase, de acordo?
simplemente, bueno, pues engadirlle o que xa había certo tipo de bonificacións, a do lixo tamén se acepta, que pasa que o ve un pouco os informes técnicos, que hai que facer esa proposta e, bueno, o Partido Popular a verdad que fixo detallada e pede o informe. E en canto a conciliación da vida familiar, bueno, pois hai que sacar un novo contrato a empresa, porque cambian as condicións. O contrato que había, pois había unhas horas determinadas e evidentemente hai que mudar. Primeiro aforramos unha hora, sobre 2 a mañá, por un novo horario, e hai que pasar para a tarde. E nese procedimento estamos. En canto ao espazo común, porque non se aplicou no 2019 a rebaixa de Sogama? Pensade que, aí, como di no informe, o decreto aproba a Xunta o 26 de decembro. Xa tiñamos, sabedes que as ordenanzas fiscais do 18 son para o 19 e do 19 son para o 20. Era materialmente imposible. Non nos pasou só a nós, sino que pasou a totalidade dos concellos, porque a práctica da totalidade dos concellos que van a facer é aplicar precisamente no 20 o que tiñan que haber aplicado no 19. Apoio rural. Auga, obra, lixo. Evidentemente, as motivacións técnicas están aí, a dificultade de limitar o rural do urbano, non sei se Nasego é rural, se Señorín é rural, se usamos o concepto de parroquia, non sei que concepto usamos. E o empadronamento, bueno, como tamén se di, desde o punto de vista técnico, ten esa dificultade. Ten a dificultade de, eu creo que é unha tema para estudar, para buscar fórmulas, pero en este momento, para buscar plantexar a delegación, é prácticamente imposible. En canto a que as terrazas, bueno, as terrazas discriminan igual que o lixo, totalmente igual. As terrazas pagan por calles, pagan a principal, pagan tal, pagan dentro no rural, e o lixo pasa un pouco menos. Onde se recolle todos os días pagan 66 euros e no rural onde non se recolle pagan 22, hai xa esa discriminación. E tamén é verdade que hai unha discriminación positiva no propio recibo xa, moito máis caro recoller no rural, evidentemente que o urbano, e as tarefas son as mesmas. A nadie se lle escapa que non é o mesmo buscar o lixo a Cabanelas ou a Ganelas que recoller o local de sitio. A alegación de proposta a de Silvia, bueno, pois retirouse, como ben sabedes, na comisión, porque tamén iba mal o procedimento, bueno, era un tema de procedimento, como se está retirando moitas, que non quere dicir que se retiren porque non pidan culpas xustas, sino porque están mal plantexadas. A da Silvia, bueno, pois, incurría nos mesmos defectos. En canto ao lado, bueno, pois, teño que dicir que neste momento estáse procedendo a revisión e estánse efectivamente pois, notando moitas anomalías, moitos lados que son destes comprados en comercio que non teñen o troquelado, outros incluso que teñen o troquelado e deixaron de pagar, estáse cruzando todo o que son a xente que paga lados e os lados que é realmente dados. O cal, bueno, pois en cuestión de 2 ou 3 meses teremos ese tema resolto e evidentemente sí que aparece aí moita bueno, moito lado irregular. En canto ás mensualidades, pois é un tema de xestión fundamentalmente, de dificultade para os servicios do Concello de ter que dar outro padrón ou a posibilidade de que os leve en contratación, cousa que encarecería o servicio. En canto á ocupación do espacio público e das festas, evidentemente hai que facer unha ordenanza, estamos traballando neso, por a propia seguridade do Concello. É dicir, iso hai que sacar ao concurso, evidentemente, e o mellor posto, pois, collerá a xestión das ordenanzas e ingresará no Concello. Pero non se vos escapan as dificultades que ten no día a día. Creo que todos que tuve ser responsabilidades sabedero ben. A publicidade no campo de fútbol, bueno, pois esa é unha realidade que está aí, no campo de fútbol, no pabellón, en todas hai unha... Bueno, pois realmente os que buscan os anuncios, os que andan detrás dos anunciantes son os clubs, esa é a realidade, deberíamos xestionar no Concello, pero, bueno, evidentemente, a publicidade vai se reducir considerablemente, non nos engañemos. E en canto aos caixeiros, bueno, pois eu creo que tamén é un tema técnico, nós, por suposto, que é verdade que desde que se aplicou a tasa, moitos meteron dentro, pero, bueno, ainda sigue quedando algún fora, e
individual. Eu creo que queda un, sí, non sei, quero dicir, igual que se consiga comer adentro, vamos, pero quero dicir vos que sería un tema para estudar, non hai ningún tipo de problema. En canto a Ricardo, o que che decía, o da zona era imposible aplicar, saliendo 26 de Cerro Orde, do Bazoito, Non dicía eso, por que non o levastes para este ano? Bueno, porque estamos traballando nele, é a realidade, quero dicir, nós teníamos que adaptar a nosa propia ordenanza, porque, por exemplo, o Concello da Diputación xa ten todo tal, e xa lle fai a Diputación todo, de acordo? A maioría deles, xa lle fai. A norma non lo facía. Tiñamos que adaptarnos á propia ordenanza e basicamente foi por eso, xa te digo. A intencionalidade estaba aí, a intervención estaba traballando xa no tema e é o que hai. En canto a rebaixa na auga do 50% as persoas que viven solas, eu creo que, bueno, aí deberíamos introducir o criterio económico. Pode ser unha persoa que viva sola e ser multimillonaria. Entonces, quero dicir que sí, que lo estudiamos, pero que debemos ser un pouco, non, facer as cousas, porque imagina, tal, unha persona que está moi ben económicamente, de nada le faz. Pensade que no lixo temos xa unhas tarifas especiais para xente con emerxencia social ou con determinado tipo de dificultades, nas que no rural pagan 5 euros e no casco urbano pagan 17. Teñen aí un pouco nas tabelas que meteu aquí os servizos técnicos. O lixo e a auga, bueno, pois aí xa hai certa solidaridade de todos os vecinos no senso de que hai unha perda considerable, quer dizer, non hai un equilibrio de gasto, recaudamos 600.000 euros de lixo e gastamos 800.000, estou dando números gordos. E na auga, pois tamén, en torno a outros 200.000. Xa está, é dicir, o Concello está asumindo xa determinadas cosas que se están repercutindo no cidadán, é unha realidade. Aí que problema temos? Temos o problema de non incumplir o que é a regra de gasto fundamentalmente, de acordo? Que ven a dicir que ingresos non che di como tens que equilibrar, pero que non se poden desequilibrar. Esa é, digamos, a gran dificultad, pero eu creo que deberíamos repensar, non nos negamos, pero entendo que debería tamén incluirse o factor. E o autónomo urbano, falamos na comisión, eu si isto de Zaragoza é posible, bueno, pois eu creo que podemos desenvolver ao longo deste ano e aplicar a parte do ano. Pola miña parte non hai problema, a nivel do lixo da Diputación, pois, quero dicir que ten que quedar claro que o Concello en ningún momento se iba a beneficiar porque realmente a rebaixa é ao cidadán, non é ao Concello. Nós o que facemos é trasladar esa rebaixa ao cidadán. Non é que o Concello fora ingresar máis ou menos por non aplicar. E na primeira volta, basicamente, eso. Sofía. Ben, pois agradecer a aceptación das animacións, pedir que se agilice o procedimento na confección da ordenanza do Servicio de Conciliación, porque, bueno, van vostedes lentos porque o horario e as necesidades xa fai tempo que se coñecen, entón apuremos un pouquiño máis para eso, para que cando volvan os rapaces das vacacións agora no 2020 pois podan esas familias ter ese servicio de conciliación perfectamente actualizado. Ao respecto do que decía o portavoz do PP do formato para presentar as alegacións, sempre se presentaron así, talvez vostede por de formación profesional pois empatiza moi ben cos técnicos, pero quero decir, non había un modelo, non había nada, presentáronse tal cual se viña facendo durante todos estes anos. O que sí é certo é o que hai que ter vontade política para que isto non sexa un inconvite, porque realmente non o é, e o que sí está claro é que eu creo que a oposición non nos compete facer o traballo nin dos técnicos, nin do equipo de goberno, porque evidentemente hoxe aquí quedou plasmado unha vez máis que se a oposición non fai os deberes, o equipo de goberno non os fixo, porque eu entendo que se nós non presentáramos todos os grupos as alegacións que se presentaron, o equipo de goberno plantou as ordenanzas tal cual estaban e iso era o que tiñan os veciños para o ano 2020.
Entón, bueno, é evidente que quen debe traballar somos todos, pero en particular o equipo de goberno que é o que está gobernando, e para eso está, non? E bueno, estamos en xeral con todas as a favor de todas as propostas que se fixeron, porque entendemos que é un beneficio para toda a cidadanía e que non é un coste excesivo para o Concello, que é un coste que pode asumir perfectamente e mellorar o benestar e a calidad de vida de todos os veciños e vecinas. Nada máis, moitas grazas. Ben, bueno, non sei por onde empezar, pero o que está claro é que, efectivamente, falábase de su autoemprego, os autónomos se pode entender como promoción de emprego, fomento de emprego, por suposto que sí, non hai ninguna dúbida. De feito, son autónomo, estaba no paro, agora son autónomo, porque xa non son desempregado, son un traballador. E iso de ser autónomo impídeme ter tempo para facer e redactar as alegacións de cero. É dicir, non se nos pode pedir aos grupos da oposición que redactemos as alegacións. Nunca se fixo así, non nos ponen ningún sitio, pero non rexeitanse as alegacións en virtude deso. Está claro que tamén é certo que, bueno, non vou traer a discutir o Partido Popular que ten a alegación máis longa e tal, porque, vamos, eu creo que máis ou menos foi un traballo coral, que fixamos entre todos, porque o objetivo é o que mellorar as ordenanzas fiscais e facelas o máis favorables posibles aos veciños, e non, dende logo, dende sempre tivemos clara unha cuestión, que é intentar tender a unha fiscalidade progresiva que beneficia os máis desfavorecidos e, de alguma maneira, penaliza algo máis aos máis prudentes. Eu creo que iso é de xustiza. O que está claro é que o goberno prefire aceptar as do PP porque se buscan excusas peregrinas para presentar as nosas alegacións, como que, por exemplo, non presentamos as alegacións redactadas ou son confusas. Sin embargo, aceptas a do frontón da pena cobertoria, tampouco a presentamos redactada, presentamos legal co resto. Nós presentamos sempre as alegacións como se presentaron no Concello do Carballiño, polo menos nos 8 anos que levou. Presentáronse sempre igual. Se lle dixen, señor alcalde, que de feito eu collín algunha presentada cando estábamos na oposición do Partido Socialista, asinada por vostede, que, por certo, insisto, gustaríame que non caera na contradicción de rexeitar o que vostede mismo defendía cando era vocero da oposición. Porque, como digo, cando vai a ver, verá que esa solicitude, esa alegación que facemos, está fusilada, copiada literalmente das alegacións que presentaban asinadas por vostede. E o único que buscábamos daquela é o único que buscamos agora. Intentar, de alguma maneira, beneficiar a esa xente perxudicada que decide vivir no rural, porque claro que é máis caro, claro que é máis complexo, porque cada vez hai menos xente. Pero é pescadinha que se morda a cora. Estamos sempre co mismo discurso, pero ao final, a hora da verdade, non chegamos a tomar accións concretas que inviten a xente a iso ao rural. Mire, pediríamos que se rebaixaran as licencias de obra no rural, porque senón a maneira que a xente lle saíra máis barato a ranchar as casas. E se hai máis xente no rural, os servizos sempre son tan deficitarios. É moi sinxelo, Estos son matemáticas das máis básicas. Despois dime que non sabe como distinguir o rural do urbano. Volvo a decir, estando nós no goberno, fixose unha ordenanza para os taxis, donde era claramente definido que é rural e que é urbano, porque os taxis teñen unha tarifa no urbano e o salir do casco urbano teñen outra tarifa. E iso está aquí no Concello, se así o hai. Pero é máis, non cobramos un IBI urbano e un IBI rústico. A uns veciños cobramos un IBI urbano e a outros cobramos un IBI rústico, pois podemos servir perfectamente, non? Para decidir que é casco e non é casco a hora de pagar as tasas. A hora de aplicar as tasas podemos aplicar exactamente o mismo criterio. E recoñece que xa hai unha discriminación. Recoñece que xa se cobra diferente nuns lugares que noutros. Entonces non se pode aplicar ese argumento. Pero, vuelvo a decir, e dixo ben neste caso Ricardo Perea, que é unha cuestión na mirada de parte dos casos de vontade política. Se hai vontade política, búscanse fórmulas, e podense aplicar estes beneficios que, como digo, son o chocolate do loro para as arcas municipais. Falamos de cantidades moi pequenas, pero no peto dos cidadáns, no día a día, sí poden supoñer unha axuda e un respiro. Está claro que tamén se nos rexeita algo tan básico como que pedimos, que parece tan razoable como que as escolas deportivas, as escolas culturais se poden pagar en mensualidades. Só se di que hai que facer un estudo que, insisto, é sinxelísimo. Hai outras nas que xa se fai, alcalde. Di vostede que eso xeraría problemas cos padróns e tal, claro, dá un pouco de traballo, pero hai que facerlo porque noutras xa se está aplicando. En Baile, creo que en Zumba e tal, xa se paga o mes. Non sei por que non se pode facer nas escolas deportivas e por que non se pode facer no conservatorio. Non vexo a razón de que non se pode facer. E, bueno, falábase de que, claro, hai algúns servizos que os veciños pagan menos do que o Concello lle custa o servizo. Non debemos esquecer nunca, que iso é perigoso esquecerlo, que todos os cartos que entran aquí son dos veciños, os que entran por todos os medios. Os
veciños pagan outros impostos, os cartos que veñen de Santiago, os cartos que veñen de Madrid, prácticamente todo o que se ingresa neste concello sai aos petos dos veciños. Entonces, bueno, ese argumento de que os servizos teñen que ser equilibrados todos e que non pode o concello, entonces para eso non temos un concello, temos unha xestoría, aquí un xestor que teña unha calculadora que diga ingresamos tanto, gastamos tanto, non fai falta moito máis. Non, ese non é o camiño. Estamos esquecendo cosas que defendemos aquí durante moito tempo, que os servizos non teñen que ser rendibles, os servizos teñen que ser eficaces e teñen que ser útiles aos veciños. E se os números caran, mellor. Pero se hai que perder, que perda o concello non o veciño. Eso ten que ser así, seguro. Nada máis, moitas gracias. Me parece que na primeira intervención do alcalde sobre a conxelación das ordenanzas estas 5 que decíamos que nadie alegou, entendo que non se van a aprobar a conxelación. Digo, por exemplo, a de caixeiros automáticos. Ben, con respecto ás alegacións, bueno, o que falaba agora Espacio Común, nós estuvemos dando voltas para facer o mesmo que solicitaba de Fons, esta pedida de apoio rural en varios temas, tanto no licio como na auga, como no lixo, buscar unha maneira de que isto se pudera levar a cabo, e non atopamos. É posible facelo, pero teríamos que facer no primeiro pleno, no pleno de aprobación inicial. Entonces, volvo a repetir, si co reglamento de organización conseguimos que o ano que ven nos dedes o tempo suficiente para facerlo no primeiro pleno, eu creo que moitas destas alegacións que ahora se desestiman porque non é o momento, e é así, non é o momento, sí que se pode facer no primeiro pleno e ter un debate sobre estas cuestións e facerlo como Dios manda, vamos. Claro, eu entendo que as alegacións que presentan ao Espacio Común non se poden aprobar vía alegacións. A mí pode dicir que o levado facendo así toda a vida, pois non se disculto que o levado facendo así toda a vida, pero a mí pásame como os técnicos, pois sí, pois a mellor é unha deformación profesional, pero é que non se pode chegar unha alegación que se diga que se rebaixe o 50% ou 20% ao rural sin ter, por exemplo, o criterio de renta. O que me decías, Paco, sobre o tema da rebaixa da agua a persoas maiores, a nosa proposta vai incluído a vinculación ao emprego, o sea, dependendo do que gane, que teña que estar o contador, hai que darle un poquinho de forma, que non quita... Estou falando de eu. Pero a tua opinión non ten que descalificar, non, non. En que non descalifica a vos? Non descalifica a vos, vamos a ver, non descalifica a vos. Eu digo, vamos, que me parece que estás... Xugar as nosas alegacións non ten moito sentido. Estás de acordo, non estás de acordo, pero xugar a forma das nosas alegacións carece de sentido. Vou continuar. Volvo a decir, entendo que as alegacións de Espacio Común non se poden presentar. Por qué? Porque a nos gustaría nos votar a favor. E máis, vamos votar a favor das nosas alegacións, porque creemos que para o ano que ven deberíanse incluir para o primeiro pleno. Vale? Entonces, por eso digo, si pudiéramos hacerlo de outra maneira, faríamos. Porque nos parece que o contido é adecuado, pero a forma non o é. Entonces, claro, non podemos facer outra maneira. Pero se decidiu cambiar a forma é de sempre. A forma é de sempre. Vamos. Vale. Volvo a reiterar. Gustaríame que se aprobara a ordenanza dos autónomos para este ano. Si creedes ou tendes dudas, bueno, tendes que ser conscientes de que eso pode afectar aos autónomos durante este ano. Si non creedes que é suficiente coa alegación presentada, pois volveremos que votades, pero sigo dicindo que entendo que se pode aprobar. Vale. Nada máis, con respecto sobre todo eso, que non se conxelen as ordenanzas, que non exista un error despois, vale, que non se conxelen as ordenanzas de caixeiros, porque a alegación que presenta Espacio Común é subir ao 20%, é a única que se presenta, conxelada non teria moito sentido, vale? O que é evidente é que furos tenen que publicarse en cuestión de tempo, de espacio, e é evidente que este ano as rebaixas que se aplicaron son 500.000 euros que hai que equilibrar, que non se van a ingresar, e estas son as propostas que se aproban, que se admiten, e nada máis. Votos en contra? No, votamos unha por unha. Bueno. Que vamos na comisión. Como que irá? No.
He perdido el tiempo porque vais a ir antes de que ir ao goberno. Digo, non vamos a votar todos a favor, digo, si queredes. E desvotar que xa está aquí, non? Sí. Pues non votamos a favor de todas as do Bloque e todas as do PP. Todas as alegacións absolutamente razoables. Entonces acabamos antes. Claro, esa é Se total iba a ser o que quixera o goberno, está claro. Se non queren aceptar ninguna, pues o resto. Ese declaro de la congelación solamente. Sí, eso va a ser así. No, que sí, no. Que quede claro que las que no se alegó sobre que se congele, que no se congele. O sea, todo el incremento en el informe. Hay una matización. Mons y yo tenemos criterios distintos respecto a eso. Vale. Yo entiendo que no se debería aceptar alegación de espacio común y él entiende que sí. Vale, entonces, en principio, una propuesta que se fixo, meteronse todas a consideración de todas. De todas. En la que non estea na alegación cosa, A proposta é alegación deles. Pero si estén en alguna das alegacións non hai problema ningún. O tema é que estén en alguna das alegacións. Pero na súa xenética, que se admitides ou se pretendes que se tenga que admitir, van todas. Pero bien, entonces, a deducción ao absurdo. Espazo común solicitaba a subida dos peixeiros automáticos. Nós non solicitábamos ni siquiera a conservación. Vais a conservar. Porque a nosa proposta é se aplicar a conservación a todos e a suba do 20%. Porque se está aprobando a conservación, pero non nos están aprobando a suba do 20%. Pero non é un problema de más por decir. Sí, claro, está se congelando, pero o problema non sei se tiñamos previsto. O problema é que non se acepta a suba do 20% de penalizado. Entonces aceptan sumas e outras non, eso non é cousa. Estamos falando do chocolate. Sí, efectivamente, que falamos perfectamente un 0,3. Pero ese é o planteamento. Non me dio tempo a apuntar. Votos a favor, por favor. A favor. La proposta. Pero votar de la consulta ou votar de la consulta. Mira, todas as alegacións presentadas polo goberno, entendo que teñen o voto a favor do goberno e o voto a favor noso tamén, as que o goberno vota a favor, todas a favor. Despois, as que quedan desestimadas, o goberno vota en contra e os demais votamos a favor. Quiere unha porque se non... Si non vai a Vale, Ya teñemos votado. xa estamos claras. Vale, pero venimos unha. Eu creo que xa está, non parecía. No, claro que non fai falta, non sei se Nacho, todas as que se desestiman, o goberno vota en contra e a oposición a favor. E todas as que se estiman, votamos todos a favor. Coa conxelación dos peixeiros? Todo, claro. Non sea a nosa. Non votamos a favor. Se non se quere aplicar o 20%, é outra cosa. Todas as que se estiman a favor de todos. Entendo. E as que se desestiman a favor do PSOE e en contra do PP. Sí, yo sí, habrá que darle todo. Habrá que darle otro voto. Y las estimadas todas a favor. Las estimadas todas a favor. Vamos con el expediente 58-53/2019 é a cesión da finca onde está Codismo, o 75 anos. Hai un informe técnico que é un pliego xa determinado para que se actualice. Non sei se tenemos unha situación. Yo pido ahí disculpas porque lo subí en castellano, no me di cuenta. Sí, ya me di cuenta. De feito sería necesario que esperar un minuto. Unha cuestión que vai ser rápida, pero primeiro falo sobre eso. No, vamos a ver, está claro que nestos estamos todos de acordo, que o que queremos é a labor que fai a París é inconmensurable, hai que apoiar todo o que se poida máis a esta asociación, pero teño unha dúbida legal, por eso quería que hai un informe nos papéis que nos achuntan do intervento que di que o órgano competente para isto é a alcaldía. Non é por explicar, si quero digo. O por eso é que a ver se non hai unha vocación de competencia, se vamos a aprobar algo que ainda se vai a complicar. Vamos a ver, por razón de cuantía le correspondería a la alcaldía. Al superar 5 años es por la disposición nacional segunda de contrato, de la ley de contratos, al superar los 5 años le correspondería en este caso el pleno. Pero non está posto en ningún sitio. Todos los informes, claro, de competencia de la alcaldía, non vi nada máis. No, a lo mejor se me pasó el informe, pero bueno, eso ya lo
Bueno, non vai a traer complicación no futuro, que quede recollido logo ese punto para que non traia complicacións despois. Nota, sobre todo pensando nos a mí países. solicitaron un informe en relación do que supoñía Por o importe. en función do volumen Por o importe. en función dese importe o órgano competente sería a alcaldía, porque non supera o 10% de recursos ordinarios do municipio. Vale. Por eso no meu informe pon alcaldía. Vale. Evidentemente, a mí ese o outro dato non me facilitaron, entonces eu non sabía por cantos anos eran, por eso prefería que non lo aclarara, digo, porque pode ser un problema no futuro, incluso para o país, e cando queiran facer algún tipo, se o procedimento aquí facemos de xeito irregular. Se así e queda aclarado e queda recollido que non va a ter ningún problema, perfecto. Claro. Perdón. Pois, bueno, por suposto que estamos todos a favor de que isto sexa así, desta cesión, xa que, bueno, eu creo que temos que agradecer o traballo, o esforzo e o sacrificio que fai esta asociación e tamén ten moitas outras, non? Porque foron por diante das administracións durante moitos anos e evitaron un crack social na área de asistencia a discapacitados. Aspadici ten unha trayectoria recoñecida, levaron reclamando esta cesión pois para poder garantir a continuidade dese centro ocupacional e pois garantir a creación dunha residencia ou algo similar para mellorar a calidade de vida e o benestar dos seus usuarios, non? Deste xeito, con esta cesión, e se se consigue crear esa residencia ou un modelo que les consideren oportuno, cubriríamos toda a etapa vital dunha persoa e, evidentemente, pois, as súas familias terían maior tranquilidade e verían aumentado esa calidade de vida e ese benestar, non? E nada máis. Gracias. Nada, señor Carlos, aclarada esta dúbida legal, mostrar o apoio absoluto a esta iniciativa, que xa levamos moito tempo con ela, se por fin conseguimos xa que esta lixi poida acabar ese bello objetivo de construir unha residencia para prestar apoio a toda esa xente que precisa, que, bueno, é moi de agradecer a labor que fan día a día, e dende logo temos que nos volcar todos en apoiarnos, por suposto. Sí, bueno, bo día a todas e a todos. Bueno, é unha moi boa noticia. A mellor noticia que ten pasado por este pleno, eu penso que nos derradeiros meses, non? Que hasta ali se poida facer esta residencia non é máis que axudar a moitas familias que están ali e moitas familias que se poden incorporar. Porque o tema da residencia para este tipo de actividade de persoas, pois é un tema prioritario, lógicamente, non? Ten que ser algo que non nos permita decir é un traballo feito, esperemos que isto que se está facendo ahora, que se inicie ahora, porque é iniciar un trámite e teña un fin bo, que non haxe nada que para tropezar polo camiño, pero dende xa, como corporación, temos que tamén estar ao lado deles para conquerir que tanto o Concello como outras administracións lle axuden a facer esa residencia. Eu penso que é unha parte que nos toca tamén de axudarles a apretar en todas as portas e que sepan tamén desta administración pois para colaborar. Nós xa fora no Partido Popular, xa fora no primeiro pleno do mandato 11-15, xa fora no último pleno do mandato, dese mismo mandato, onde recordamos esta obligación que tiñamos con eles, non? Porque eles están aí, eles dinamizan tamén o noso povo, eles están facendo unha labor encomiable. Eu, personalmente, este grupo dale tamén as gracias ao secretario, a Nacho, por traer este expediente aquí. Sei a importancia que ten ter este expediente, porque é un tema que estaba encima da mesa dende hai moito tempo. Pouco máis, os beneficiados son eles, pero tamén é o Carballiño, é toda a comarca, incluso a comarca do Ribeiro. Así que, parabéns a Aspadici, que leven isto a bo término, e penso que disponibilidade total quero entender eu desta corporación para axudarles ao objetivo que é a creación da residencia. Sí, un pouco, por non reiterar, agradecer a Aspadici a labor feita. Creo que é un momento clave, porque hai xa unha xeneración de pais que se empezan a preocupar por o futuro dos fillos, porque ven que está aí os anos van caendo, e eu creo que, bueno, combinar a propia residencia no centro ocupacional, eu creo que lle vai dar unha salida importante. Desde logo, o compromiso
creo que da corporación, falo, non da corporación, por axudarles a conquerir axudas e todo o que faga falta, pois está aí. Nada máis. Vamos a entender o que os tíos. Expediente número 6395 2019, moción de espazo común para lanzar a biblioteca municipal. Ten a palabra. Unha cuestión formal que solicitamos varias veces que apareza o nome das mocións na orde do día para saber o orden que se van debatir, etc. A ver se para a próxima vez xa pode ser. Es cosa del programa. No, pero antes facías o mesmo programa. Sí, pero yo entiendo que entonces a lo mejor otras veces lo que se hacía era un expediente propio de cada... Non sei. Tengo que entonces Miro porque antes, ata fai 3 meses, sempre viñan todas as mocións detalladas na orde do día, sabíamos a orde, sabíamos o que estaba. Vale. É unha cuestión formal que nos facilitaría un pouco. Eu pido disculpas porque sabedes que estamos implementando o sistema informático e tal, e estamos dando certas dificultades porque vamos avanzando, pois prácticamente toda a notificación podría casi facerse electrónica, pero bueno, ten estes problemas. Pero non somos absolutamente comprensivos, pero que antes se facilitaba a copia en papel e así non había estes... O mellor Nacho nunca traballou na gestión, a ver se me entendes, en outros concellos ou... Pero que non lle estamos perdindo, non sei, un consigo acelerado, que prima documentación. Yo entiendo que, o sea, por lo de un medio, o sea, electrónico y papel. Porque, a ver, a mí pareceme moi ben o de coidar o medio ambiente, pero eu aquí, os 17 concelleiros, temos encima da mesa os papéis, vense impresos polo concello, cada un na súa casa, ou como sexa. Que? Claro, todos temos papel. Quero decir que todos temos papel, que ao fin yo cargo que o imprimimos, non é que todos teñamos un dispositivo electrónico. Como? Vamos a dar unos tables. Entón, por eso digo que... Bien, bueno, tenga a palabra vos. Ben, pois sí, imos falar logo da biblioteca. Bueno, nós esta moción presentándola é un destes temas recurrentes aquí no pleno do Concello de Carballiño, que has falado moito de biblioteca. Lembro, cando gobernaba o PP, que fomos moi incisivos con esa cuestión. Cando estivemos no goberno, nos 4 anos anteriores, perdón, pois, bueno, fixéronse algunhas cousas, pero máis non poucas. Arranxouse cun obrador da sala de estudo abaixo pouco máis. E agora vemos que a raíz das queixas que seguía habendo por o tema da climatización, por o tema da wifi, por o tema do mobiliario, pois presentamos unha moción e por fin a tan anunciada obra da biblioteca parece que algo xa se avanzou. Corríxame se me equivoco, non sei se leva o alcalde do Concello de Cultura, puxose doble ventá, aillouse a sala de estudo da entrada, é dicir, puxose unhas ventanas, unha porta para aillar a escalera, se non me equivoco, e, según o proxecto, actualización das instalacións térmicas do salón de actos da primeira planta. Isto é o que, en principio, viña no proxecto da biblioteca. Quero dicir, non sei, actualización quer dicir que xa nos instalan equipos novos de calefacción, pregunto, porque non o sei, que se fale do salón de actos, quer dicir que non se vai a arranxar a calefacción no que é a biblioteca en sí, no que é a parte de arriba, nin se vai a habilitar unha climatización deste espazo. Despois, anunciáronse un gasto de 90.000 euros, ao final son 73.000. Non, creo que con eso. 73.000, no, 73.000 é no que se licitou. Sí, estou mirado antes, 73.000 euros, señor Carlos, é no que se licitou. A licitación é por 73.000 euros, me direi no antes. Únicamente, que se llaman 70... Por caso que baixaron 3.000 euros. No, 89. Pode ser 73.000 máis IVA. Logo serán 73.000 máis IVA. De acordo. Pois, esa é a pregunta logo, serán 73.000 máis IVA. En calquera caso, bueno, calquera que vaya á biblioteca percibe que hai alguna mellora, pero non nos podemos quedar nesto. É dicir, falta moito máis. Eu estuve ali onte o mobiliario sigue igual, a wifi sigue igual, a iluminación sigue igual, os fondos bibliográficos siguen igual, e despois hai unha serie de preguntas que evidentemente hai que facer, porque se ha falado moito dese edificio últimamente. De feito, cando o Espazo Común presenta unha moción para que se faga a Casa da Solitude, nunca se que vai a facer ali. Non sei en que piso, se nos lo poden explicar agora, no que é na biblioteca hoxe día ou onde. E despois, hai 15 días o alcalde denuncia que se vai a dar unha planta máis, ou que hai intención de dar unha planta máis.
dixo vostede na COPE ou entonces... A mí preguntou da COPE se era posible e dixo técnicamente é posible. Bueno, entonces o titular da COPE... Literalmente o que dixo. Entonces, vale, o titular da COPE era o alcalde estuda dar unha planta máis á Casa Cultural. Vale, bien. De acordo, entonces... Aconsello de que escoita a grabación, vale, non, se era técnicamente posible, debe haber ali o Fernando Blanco a radio e con tal e tal, e non, técnicamente non pode. Vale, entonces non hai intención por parte do Concello de dar unha planta máis. Non está contemplado. Vale, bien, perfecto. E por último, bueno, vemos que por fin se ampliou o horario. Agora, a dúbida que teño é como se fixo por fin. Porque hai dos traballadores ali e con 3 non se podía ampliar, non se daba, sempre había problemas e agora, os mesmos traballadores, por fin se pudo ampliar. Estamos contentos en unha das cousas que pedimos, en ampliación de horario. Pero, curiosamente, gustaríamos saber porque en 4 anos non se deu feito e agora sí. En calquera caso, como digo, creo que as nosas peticións na moción son claras, vou ler os acordos nada máis, de acordo, para que se sepa o que pedimos, que se faga unha exposición pública do proxecto de reforma da Biblioteca Municipal e se abra un plazo para posibles aportacións. Evidentemente, isto xa é falando dunha máis profunda renovación que se fixe, vale? Porque todos estamos de acordo en que hai que seguir facendo cousas. De entrada xa se vai facer esa Casa da Xuventude, hai que cambiar o mobiliario, etc. Que se habilite unha partida singularizada nos orzamentos de 2020 que permita levar a cabo dito arranxo, incluindo mobiliario, novas ventanas xa está, nova iluminación, climatización onde non haxa, que tal como anunciou o alcalde se saque a concurso mediante oferta pública de emprego a praza de arquiveiro bibliotecario co fin de que sexa ocupada por unha persoa especializada con titulación necesaria para dinamizar este espazo, mantendo o persoal que hai a día de hoxe noutros postos dentro da mesma biblioteca. Despois, un cuarto acordo, que se forme adecuadamente o persoal actual para atender este servicio, que se reforcen tanto efectivos para poder ampliar o horario no caso de recurrir ao peche. Bueno, o horario parece que está mellorado, non sei se ha pensado definitivamente, pero mellorado, e que se dote a Biblioteca do Carballo de medios suficientes para poder levar adiante unha actualización dos seus fondos bibliográficos e, por último, que se melloren as condicións de acceso a internet dos usuarios. Estas son propostas que recollemos da xente que vai á biblioteca habitualmente, non son así ao azar. Entón, bueno, agardo que podamos hoxe aclarar un poquinho para onde vai caminar esa biblioteca, esa Casa da Xuventude, que se pensa facer no futuro, e se vai a continuar con estas melloras que se iniciaron. Gracias. Ben, pois esta non é unha moción nova, porque no anterior mandato eu creo que o tema da biblioteca se presentamos todos os grupos da oposición, non? Estamos aí incidindo que vamos, que unha biblioteca debería ser un servicio cultural básico para a cidadanía, non? Eu creo que o proxecto que ten o equipo de goberno para a biblioteca é convertila no camarote dos hermanos Marx. E digo isto porque vai a ser biblioteca, vai a ser Casa da Xuventude, vai a ser un sinfín de cousas. Cada día que nos levantamos hai unha noticia no xornal que ven, bueno, pois a golpe de ocurrencias, porque a miña pregunta é: hai un proxecto global que se vai a desenvolver en diferentes fases para ter unha biblioteca do século XXI? Non. Si se critican os horarios, o día seguinte aparece un cartel e pon novo horario da biblioteca. No verán era que estaba pechada polas tardes, agora vai ser un horario pois máis amplio. Paréceme perfecto, pero ese horario ten que vir acompañado de outras medidas, evidentemente. Ben, eu gustaríame saber se as deficiencias, se está traballando en todas as deficiencias, porque levamos repetido que necesitamos persoal especializado. Hai que sacar a praza e non se fai. Para todos estes proxectos que vostedes anuncian, onde está o orzamento? A biblioteca infantil, a wifi non funciona, a zona de estudio e un montón de ocurrencias que non se corresponden cas necesidades da cidadanía, porque son eles os que protestan. A última noticia que temos é que se vai a facer unha importante reforma, si creo que cambiaron a carpintería, o sistema de legalización non sei como remata. Din, a cuarta planta que agora funciona como biblioteca vai a ser Casa da Xuventude. Entonces, onde vai a parar a que funciona como biblioteca? Non o sei. A sala de estudio vai pasar o hall, xa ten que estar ben insonorizada. A zona de lectura con libros máis actuales e demandados pasará a sección infantil. Para ter os libros máis actuales e máis demandados hai que ter un fondo e un sistema de préstamo que funcione e ter catalogados todo o fondo, cousa que neste momento vostedes non teñen, porque teñen os libros tirados en caixas.
deteriorándose. Non se ría, señor Fernández, porque é o que lle compre, home, ter a biblioteca asinda por riba a rirse. Entón, a zona de lectura pasará a sección infantil, o terceiro piso. Eu pregúntome, onde vai quedar a sección infantil? A última planta vai ser o arquivo. É dicir, xa solo lle falta, non sei, poñer a Praza de Abastos na biblioteca, porque non entendo. Entón, gustaríame que nos explicara cal é ese gran proxecto que teñen para a biblioteca, que para a cultura da nosa vila e da nosa comarca, que somos cabeceira de comarca, e despois falaremos. Moitas grazas. Bueno, eu quero avanzar, non? Vamos a ver, aquí tuvemos un plan de grupo e todos decidimos, aplaudimos a iniciativa dos rapaces que viñeron aquí, que les parecía como idea primordial a estudiar a Casa da Xuventude na estación de autobuses, e todos dicimos ok. Entonces, o que pregunto eu xa entendo que ali non vai a Casa da Xuventude. Entendo, por lo mismo que vamos aquí. Provisionalmente dixose que No, eso está claro. E agora está no, vai a ser o centro de saúde. Eu solamente estou dicindo eso, quero dicir que aquí a moción era nosa. Por eso que non se aprobou é a ubicación definitiva. Díxose que era a máis a caída o que máis podía empezar. Aí quedouse facer un proxecto. Non hai problema, quedouse en facer un proxecto, que Sergio fose facendo un proxecto de como podían encaixar ali. Pero en principio, dimoslle a razón a eles, preguntámosles expresamente onde vían eles esa posibilidade. Eu entendo que calquer cousa que se vai a facer ali referida a que se vai a facer el camarote de la Casa da Juventud, porque non vai ser outra cousa máis que eso, quero dicir eu, terá que ser unha medida provisional, non, moi provisional, entendo eu, a espera de que haxe outros espazos. É un canto para xa non falar máis da Casa da Xuventud, porque entendo que a moción reza sobre o estado das obras e demais, non? Entonces, a biblioteca, nós onde podemos estar ali, bueno, gustaríamos saber que prazo hai para acabar, que ten a empresa para acabar a obra, como vai a obra de avance. Penso que, eu recordo que cando se tramitou esta subvención na Xunta, non sei se esta subvención remataba nos 70.000 euros ou quedaba aberta a máis posibilidades, non recordo, porque primeiro falábase de dúas anualidades, despois foi todo, pero ahora non concreto exactamente si están nos 70.000 euros todo o compromiso que había inicialmente, non o recordo, eu non teño eses datos. Bueno, eso gustaríame saber, porque vexo que na moción, ora, claro, eu estaba, cando vin a moción, Adolfo, que se fala unha exposición pública do proxecto, e non entendo que se queira facer unha exposición pública do proxecto, que se sabe que se está executando. Entendo, entonces, vale, por eso, de acordo, non... Bueno, isto nós pedimos sempre, o sea, que cando se faga un proxecto que afecte a cidadanía, que se faga unha exposición. E isto é moito máis sencillo que facer un concurso de ideas. Isto é dicir, hai un proxecto, enseñamos, vale, pois que os usuarios se poidan dar opinión sobre mí, que sempre vai despois mellorar o servicio e mellorar a disposición dos espacios, incluso, e demais, non? Que se habilite unha partida para o orzamento 20 para a biblioteca, nós tamén queremos que se habilite unha partida para a biblioteca. Non xenérica de reforma de edificios ou mellora de edificios, non que figure para a biblioteca. O sea, 20, 30, 10, algo, queremos ver algo, unha partida pois para esas cousas. En canto, o persoal aquí ando despistado, porque aquí hubo un RPT donde había asignado inicialmente nunha que viña do ano que fora, un A2, cambiouse un C1, C2, que é o persoal que hai aí. Entón, eu non entendo este tema, quero dicir, eu non entendo este cambio de timón, a non ser que haxa, pois, que non se valore mellor o traballo da persoa que está ali, polas razóns que sexen, que desconozco, quero dicir eu. Nós as queixas non a temos tanto pola persoa que está ali, sino, pois eso, polos horarios e polas propias instalacións. É certo que as obras que se están facendo ahora non cubren todas as necesidades, porque a climatización que se fixo non cubre todo o habitáculo, cubre parte, e seguimos dependentes dunha máquina pois que la veía na parte de arriba. Non? Pues básicamente. Bueno, quero dicir eu. Entón, si é certo que hai que seguir facendo millores. Bueno, en ese sentido, pois, eso, nós estamos de acordo, pois eso, en que haxa un proxecto novo para o que falte, que se expoña tamén. Estamos de acordo en que se habilite unha partida, claro que estamos de acordo. Non estamos de acordo no punto 3, por eso que acabo de decir,
Para nós, de feito, nós incidíamos que era suficiente un C1, C2 cando era na negociación de RPT, entonces tampouco vamos a decir ahora o contrario, porque o que non podemos pensar en que o Concello de Carballiño teña como C1, C2 a un licenciado en non sei que, porque é un C1, C2, non? E, lóxicamente, que sí, que o persoal que da biblioteca que se forme, que se siga formando, pero non solamente o persoal da biblioteca, todo o persoal do Concello, cada un o seu, porque aquí hai administrativos que non saben abrir un mestre, de acordo? Entonces, isto é un farío genérico para todo o Concello, así de claro, o sea, porque se temos que ter unha moción persoal que millore eso, non, pero é máis, é que a formación era un daqueles valores que se tiña que promover dentro das productividades e das gratificacións e non ter unha gratificación, unha productividade polo feito de estar sentado na silla que rebatimos tantas veces. Son onde temos que cambiar eses criterios, meter o proceso de formación e que se forme, incluso se non podía compensar dicindo, estás te formando, eso é bo para o Carballiño porque é bo para o veciño. Vale, entonces podemos entrelazar moitas cousas unhas con outras. Sí, estudo, que se dote a biblioteca con medios suficientes para levar adiante unha reforma, pois, lóxicamente, que figure tamén unha partida para eso. Ben, no caso do Bauxa Xuventude, bo día a todos e a todas. No caso da Casa de Xuventude, xa se vai aprobar un tipo pleno, penso que quedou bastante claro cal era o procedimento que se vai seguir. Por tanto, non vamos a volver a falar do mesmo. Igualmente, no anterior pleno, na moción da Casa de Xuventude, tamén se pode ver na acta, que ven bastante resumida, pero está ben. Diego Fernández Nogueira felicita aos rapaces pola súa participación, fala acerca das inversións e infraestructuras que se están a facer na biblioteca. O sea, isto no anterior pleno, ahora podemos outro pleno falar do mismo. Pero bueno, vamos polos puntos outra vez a falarlos. Na moción que se presenta tamén se fala de problemas de unidades. Isto xa foron solucionadas no mes de marzo, que foron cando se repararon as placas que filtraban agua. Por lo tanto, en marzo xa estaba realizado. A antigüedade da biblioteca. A biblioteca está integrada desde xullo no programa máis innovador da Xunta de Galicia, de xestión centralizada, que se chama COA, e de aplicación, por exemplo, permite acceder dentro do seu fogar, a fogar de todos os carballiñeses e usuarios, e coñecer os catálogos ofertados en todas as bibliotecas galegas, así como a disponibilidade dos diferentes exemplares. Ese procede incluso poden facer unha reserva ou unha renovación. Tamén, que agora os usuarios teñen unha nova tarxeta, dende que poden acceder ao catálogo electrónico de Galicia, tanto nos libros en galego, en castelán, incluso na propia biblioteca. Falando da formación dos empregados, os empregados que están na biblioteca fixeron un curso referente á aplicación COA, que é a que se traballa na biblioteca, auxiliar, neste caso, o bibliotecario Alquimera, algúns dos cursos ofertados pola propia rede de bibliotecas, como de catalogación no formato MAC, e outro de comitecas, etc. Despois tamén se fai referencia á antigüedade dos fondos bibliográficos, isto tamén non é certo. Todos os anos se fai unha compra das últimas novedades publicadas polas editoriais, que están a disposición nas estanterías de novidades, tamén en galego e en castelán. Tamén, igual que facemos todos os anos, nos ponemos en contacto con os centros escolares para que as lecturas que os profesores lle recomendan ou son de lectura obligatoria aos propios alumnos, pues podan ter aí os libros para poder traballar sin ningún custe. Despois tamén, o referente aos problemas de calefacción, isto sí é certo que era un dos grandes problemas durante os últimos anos, a calefacción da parte de arriba tamén é unha calefacción que daba moitos problemas. Agora, nestes momentos, xa está arranxado, incluso se tuvamos que baixar a calefacción, isto é un avance moi grande, e na parte de abaixo, que era o que preguntabas, Adolfo, vai a máquina que quenta a sala de estudo e o salón de actos, o salón de actos tamén se arranxou. A sala de estudo, neste caso, era a gran demanda que había no Carballiño, unha gran demanda que era o paso que tiña que dar unha biblioteca moderna, unha biblioteca que tiña moitísimos anos e que non se adaptaba a ter un espacio exclusivo de estudio. Entón, por eso se levou a cabo, incluso na reunión que mantivemos co propio conselleiro, se lle trasladou
esta necesidade que durante moitísimos anos habíamos tido, e a Xunta, de feito, pois ese foi o motivo de que nos dira pois esta cuantía, pode ser elevada ou non, pero bueno, neste caso pois dá para facer e cubrir a maior demanda dos usuarios, non? Despois tamén falamos do tema do Wi-Fi. O tema do Wi-Fi é un problema que xa está solucionado en parte, porque cando falla a rede do Wi-Fi da rede de biblioteca que xestiona a Xunta, pois se proporciona acceso pola rede do Concello, inda que estamos ás pensas de que salga o contrato de telefonía para que de unha forma definitiva pois poda haber unha conexión moi boa. O tema do mobiliario. O mobiliario no próximo mes xa estará na biblioteca. No primer trimestre penso que xa teremos rematado todo. Despois, a petición dos usuarios que nos fan, nós, desde que chegamos ao goberno, facemos enquisas de forma periódica, aí onde realmente coñecemos as demandas, e é sobre o que traballamos. Aquí podemos debatir moitas veces moitísimas cousas, de casa de xuventude, de grupos musicais, pero realmente a quen temos que escoitar, a quen temos que cubrir as demandas son os propios usuarios, por iso temos que estar con eles, e nós, desde logo, escoitámonos todos os días, nos trasladan as súas queixas que nos trasladaron durante este tempo. Agora hai que dicir de que les valoran moi positivamente todo o que se está facendo na biblioteca. Podo dicir tamén que o horario se fixeron ampliación na anterior época de estudios, ahora se volveu a facer unha ampliación do horario, e durante, xa digo, o primer trimestre do ano que ven, unha vez que se remate, se abra a propia sala de estudios, penso que imos a aumentar. Temos unha estimación inicial, unhas 5 horas de apertura de biblioteca diaria. Por lo tanto, penso que vai ser outra das grandes demandas que se van a cubrir por este goberno histórica dos usuarios da biblioteca, e iso nos vai permitir que melloren moitísimo as condicións dos usuarios. Ben, despois tamén estábamos falando do tema, da dinamización da propia biblioteca. Podemos falar que dende xaneiro a setembro se fixeron un promedio de 3 obradoiros mensuais de diferentes temáticas e para todos os públicos, tal como se pode comprobar nas redes sociais do Concello ou na prensa. No ano entrante xa se están a plantear diferentes actividades, agora mesmo se están levando a cabo varios obradoiros, pero actividades que se van facer durante o ano que ven, tanto para escolares como adultos, como incluso para os colectivos con discapacidade. Tamén imos impartir un curso que nos pedían os usuarios, que é para falar en público, que é necesario para afrontar as probas orais de opositores. Tamén esta é outra demanda, xa digo, durante o próximo mes se anunciará. Se levan feito, xa digo, moitísimos cursos tamén para adultos, pero sempre a petición dos propios pais que forman parte ou que son usuarios dos nenos que van a infantil, e incluso de maiores que son usuarios, en este caso, xa digo, a sala de estudio é de rapaces que van ao instituto, pero tamén de moitísima xente que é opositora, que a demanda era a sala de estudio, sobre todo a climatización, que era importante, e o horario, que xa digo, vai quedar zanxado, e este goberno vai a cubrir unha necesidade histórica dos usuarios do Carballiño no próximo trimestre, non? Falase na moción de que o goberno fala de promesas e anuncios, pero que realmente acabamos de dicir aquí son todo feitos. Son realidades. Estamos de acordo, como dicíades vos, dos grupos da oposición, de que hai que seguir invertindo na biblioteca. Eso estamos totalmente de acordo. Hai que seguir mellorando. Sabemos as dificultades que nos plantexa ese edificio, pero, dende logo, penso que pouco a pouco se van arranxando os problemas que tiñamos con os usuarios da biblioteca, e que con que estamos en contacto de forma permanente. A minha intervención, nada máis. Bueno, pois... Bueno, moi importantes. Con respecto a, señor Alcalde, aclárolle o que di literalmente a nova da COPE, vale, que pon palabras na súa boca, digo para que quede aclarado aquí. Entendo que o señor Pinal non se inventaría todo isto. O Concello vai dar outra planta á Casa da Cultura, así o confirmou o alcalde do Carballiño. O alcalde Francisco Jumena desvelou no propio Carballiño
que estás estudando dotar unha nova planta do edificio da Casa da Cultura do Concello. Fumeca recoñeceu que é unha proposta na que ven traballando de fai algúns meses e mesmo estando en contacto con algún dos arquitectos autores do proxecto de rehabilitación que se levou a cabo na década dos anos 80 do século pasado. O regidor municipal dixo que para levar a cabo a construción desa nova planta no edificio é necesario aprobar unha modificación do PEXón e contar con autorización de patrimonio, pero non ven ningún tipo de atrancos que poden impedir a execución deste proxecto, tanto no que refires á estrutura do edificio como aspecto económico, xa que é unha proposta lógica e racional que non excede as posibilidades económicas do Concello. Isto vai bastante máis alá do que nos acaba de decir vostede. Digo, se isto é verdade, eu non escoitei o audio, sinceramente. Eu vim esta nova e é bastante máis alá de decir técnicamente é posible, como nos dixo, pero non hai ningún tipo de estudio. Eu digo que di aquí que dixo vostede na COP, se está no audio é fácil de saber que é a verdade. En calquera caso, tamén dixo que se está facendo Sergio o proxecto para a estación de autobuses. Encargado. A propósito, aquí, vamos a ver, temos un problema, se dixo directamente, temos un problema para as cousas que se aproban. Está claro que se dixo que se facen un estudo, pero a proposta era de espazo común, se ben en que consistía. Aquí quedouse en que se iba a facer provisionalmente a Casa da Xuventude na Casa da Cultura, eso porque ademais o alcalde lle comprometeu a Xuca e a Sesgar, nunha reunión que tiveron, e quedouse que se iban a comenzar os trámites para estudar a posibilidade de facelo, pero non creo que nos estemos metendo xa nun proxecto definitivo sin ter a transferencia da estación de autobuses. Primeiro habrá que negociar a Xunta de Galicia se eso é factible ou non. É dicir, que Sergio faga un estudio da viabilidade, parecenos estupendo, e hai que agilizar, pero que hai que acelerar, dende logo, non, pero eso foi o que acordamos, pero non un proxecto xa, porque meternos nun proxecto sin ter transferida hasta de autobuses, bueno, un pouco extraño, en calquera caso. Bueno, aquí mira o tema da demanda de persoal, non ten nada que ver co rendimento desta persoa, ni nada, efectivamente, a vosa proposta daquela, cando se anunciaba a repetir, se cambiara para ser C1, C2, aceptouse, pero que foi o propio alcalde que dixo que esa era unha das medidas que iba a tomar para dinamizar a biblioteca. Eso está recollido tamén nunha entrevista, e o alcalde di, non, para mover a biblioteca e tal, imos sacar a plaza de bibliotecario, nos tomamos a palabra do alcalde, nos danos igual que este unha persoa que outro caso que a biblioteca funcione. Eso é tal cual. E con respecto á formación, como claro que estamos de acordo que debe ser todo o persoal do Concello, só que nesta moción falamos especificamente da biblioteca, pero está claro que hai que mellorar a cuestión de formación, as bases quedaron postas. Con respecto ao que comentas, Diego, home, si hai melloras, por suposto, xa, poucas gracias, é dicir, comenzan a ver, non? O que pasa é que se te escoitote a biblioteca parece Hollywood, é unha maravilla, eu estuve, bueno, melloras notanse tamén, pero que así ainda moi lonxe do desexable. De feito, debemos falar con usuarios diferentes. Isto pásanos un pouco como do tren, cando falades con Marín, non? Percibimos cousas diferentes. A nosos usuarios transmiten queixas, por eso tenemos esta moción. Entonces, non é que non las inventemos, se a biblioteca hai outros servicios que funcionan moi ben e nunca venimos ocios ao pleno. Non é unha manía persecutoria que teñamos que a biblioteca nin uns nin outros. Hai un exemplo, mira, dis, a gran demanda era a sala de estudo. A sala de estudo leva rematada un ano e medio, casi. Desde que se fixo, desde que rematou o Obradoiro, leva máis dun ano, home, a ver, eu creo que o Obradoiro está, fai máis dun ano rematada. De feito, mira, voucho explicar máis fácil en palabras túas. En agosto do ano 18, vale, decías que a próxima fase estaba a punto de concluir e que se iban a invertir, isto decía o estudio, e que se iban a invertir 200.000 euros na biblioteca. 70.000 a Xunta e 200.000. Isto dixacho de ti. Quero entender que ainda faltan máis de 100.000 euros por invertir, que é o que pedimos, que se faga un proxecto que se poida expoñer e que se defina cales son as necesidades da biblioteca de verdade falando dos usuarios. E a sala de estudo, sí, porque estaba no goberno e eu era o responsable dos obradoiros, ese que firmaba as facturas, todo. Ese perfectamente cando se rematou. Dilo ti, non é falta que diga eu. Estuvo un ano, e eso toda a xente que vai á biblioteca no mundo sabe, ali, desde que se acabou, sin un mobiliario e sin nada, e sin pechar. Entonces, bueno, creo que o importante... decías unha cosa que me chama moita atención sobre as compras editoriais. Non tiña pensado comentar, pero unha que falache deso, quen decidiu que se compre na biblioteca ou non? Quen decidiu que se compre na biblioteca ou non? Bueno, non, pregunto porque o libro máis vendido nas bibliotecas do ano pasado, nas librerías do Carballo do ano pasado, curiosamente foi Nube Branca, que era ser astronauta. O autor chamase Pablo Novia Campo, que dicelo ben, que era autor quinta, ademais. E a mí, polo que me din, se non cambiou a situación, a súa editorial ofreceulle varias veces o libro da biblioteca do Carballo e non pediu ler. Pregunto, porque quero decir que se é o libro máis vendido nas bibliotecas do Carballo, un libro infantil que non supón nada, quero pensar que non hai nada raro detrás. Pero quero saber quen decide eso. Claro, Diego, isto que Manolo, fai favor, cando se toca falar, falas, non tens problema, pides a palabra, se charán e falas. Pero a mí non me aceneres porque Manolo xa nos conocemos. Non, tranquilo, que eu estou no uso da palabra e estou dicindo cousas bastante razoables. Entonces, tranquilo, que está aquí, Manolo, creo que se toca. Cando quieras falar, falas.
Pero, señor alcalde, eu estou no meu turno. E creo que estou dicindo cousas... No, pero non é o mismo tono que non lle fago xesto nin lle reprocho nada, O tono é bastante importante. Creo que non é o mismo, como estamos falando as cousas. E se lle molesta, digamos que non se preocupe, que agardarei para decirlo con máis calma. O caso é que esta pregunta queda no aire, é dicir, eu xa digo, quero pensar que non é nada raro, quero pensar que, pero gustaría saber quen decide eso, porque xa digo, comento o propio autor, que como os apelidos indican, que é onde cerca na familia, e teño esa curiosidade, entón vou aproveitar que estamos falando destas cousas da biblioteca tamén para que se aclare eso. Nada máis, moitas gracias. Ben, pois eu quedei encantada escoitando o conselleiro Diego Fernando. Si isto fose así, sería unha maravilla, pero non é. Eleva vostede, parece que despertou, chegou 2019 e despertou, porque leva sendo conselleiro de Cultura 5 anos, que no mandato anterior tamén era, incluso creo que pediron o seu cese por ineptitude, pero bueno, vostede di así como, ai, volvemos a falar do mesmo, que pesados son estos de la oposición, caramba, e temos que volver a falar do mesmo, porque que vostedes siguen así, a ese pasiño de tartaruga. Di que quedou perfectamente claro e definido no anterior pleno como se vai a estruturar a biblioteca, a Casa da Xuventude e demais. Non vou repetir o que dixo Adolfo, porque xa yo explicou, que dixo yo ben claro. A que non queda claro, só é a vostedes. Mire, este programa, este COA, este programa superfantástico e maravilloso, que eu non dudo, que parece vostede o comercial do programa, debe funcionar de maravilla. Ahora ben, según certos usuarios, porque nós tamén falamos cos usuarios, non falamos cos da Panorama que traen todos os anos, falamos cos usuarios. Mire, se solicita un exemplar e todo va perfectamente, non un usuario solicita un exemplar, non se preocupe, a falta dun temos dous, recolla vostede cando queira, o usuario pasa a recoller o libro correspondente e sorpresa, non hai. Como non hai? Como non hai? Ai, pois aquí aparecen dous. Non hai. Ui, pois venimos prestar e non se anotou. Entón, bueno, melloren un pouquiño. Eu xa sei que este programa é lo máis de lo máis de lo máis, pero creo que necesita mellorar un pouquiño. Queixa dun usuario, non do cantante da Panorama. Ben, os acordos da moción de espazo común, por suposto, estamos totalmente de acordo con eles, porque levamos solicitando un montón de tempo, que haxa proxecto, que haxa orzamento, que se cubra a praza do bibliotecario, que os horarios adapten as necesidades dos usuarios, que ese fondo bibliográfico sexa amplo, actualizado, porque é o corazón da biblioteca, unha conexión wifi porque é imprescindible a día de hoxe, por suposto, esa sala de estudio que é tan necesaria, sobre todo cos opositores, que hai entre os que estamos sentados hoxe nesta mesa xente que si vai á biblioteca a estudiar e tiña algún inconvite. Repito, usuarios da biblioteca, pero bueno, con vostede, non sei, todo deben ser palmaditas en la espalda e todo fantástico e maravilloso, e as queixas veñen a las dar a oposición, a vostedes solo lle damos parabéns. Entón, concluindo, creo que temos que ter en conta as opinións e necesidades reales da cidadanía e dos agentes sociais do Carballiño. Temos que asumir un compromiso claro e estable, non a golpe de ocurrencia, para dotar de recursos humanos e económicos suficientes a Biblioteca Pública Municipal e debemos apostar por unha biblioteca realmente útil e non por un local remodelado sen uso. Porque claro, unha biblioteca que non teña usuarios non ten sentido e se todavía non ten os suficientes deben traballar vostedes para captar a esos usuarios e unha biblioteca que resulte útil á sociedade e debemos utilizar todas as ferramentas posibles para estar preto da cidadanía. Estas ferramentas exixen formación, compromiso e constancia. Moitas gracias e nada máis. Bueno, vou intentar ser breves. Sigo despistado co tema do persoal, Adolfo, porque é certo que entendo que non ten por que haber nada,
contra a xente que traballa ali, pero o que pon aquí é que sexa ocupada, que se quita a oferta de emprego público, que sexa ocupada por unha persoa especializada coa titulación necesaria para dinamizar este espacio, mantendo o persoal que hai a día de hoxe en outros postos dentro da mesma biblioteca. En pasivo estamos dicindo que a persoa que está aí, ou o persoal que está aí, non está capacitado para facer o traballo que está facendo. Estáse dicindo, non? Penso que sí, o está dicindo claramente. É un C1, C2. O sea, ou ben a alegación é cámbiase a RPT para volver ao A2 e quítese despois unha oferta de pública para o A2, ou senón, o que non lle podemos decir tamén a xente que le estamos dando menos puntos, imagínate xa, estamos dicindo os que están aí, eres un C1, C2, pero olvídate, ti vas a estar outras cousas, non o que estás facendo. Entonces, tanto a oferta de emprego público como o tema de formación, eu faría xenérico para todas o persoal do Concello, tanto que se quiten as prazas todas canto antes e que se forme o persoal do Concello da mellor maneira posible. Non son máis torpes ni máis listos que outros, é máis, eu penso que é moito máis importante formar a outros antes que a esta xente, así de claro digo, porque afectan a servicios fundamentais na vida de moitas persoas, moitos outros traballadores, que volvo dicir, e isto hai que poñerlo encima da mesa, aquí hai administrativos que non saben manexar unha folla de cálculo. Dudo, incluso, que sepan manexar ben os procesadores de texto. Así de claro digo. Bueno, pois isto, sabémoslo todo, principalmente os que pasamos por aí. Cando hai que facer un traballo. E isto é a realidade, non é outra. Entonces, isto gustaríame que fora xenérico para todo, o sea, que as prazas conforme están se saquen a concurso xenéricamente para todos e que a formación sexa para todo o mundo. Quédame sin contestar as seguintes preguntas que fixen antes. Cando vai acabar a obra? Porque a obra vese que está funcionando. Cando vai acabar? E así para saber cando podemos ter idea das seguintes fases que... Sí. En ese sentido, gustaríamos, se isto se pode facer xenérico para todos, Adolfo, para, de verdad, que non se vexa que unha... Porque eu teño que dicir que, en canto a atención e a profesionalidade, que hai que mellorar, sí, que se mellorou, teño que dicirlo, tamén. Non podemos dicir que estemos igual que mellor hai 2 anos, cando tampouco esta persoa estaba ali. Esta persoa está ali dende que, Adolfo, aprobamos unha RPT. E está aí, porque era un C1, C2, e ademais de ser C1, C2, eu non sei se esta persoa é licenciada en Historia, me parece, ademais, quero dicir, dentro do persoal que hai no Concello é o que temos máis apropiado. Poderá facer mellor, seguramente, e hai que seguir formándose ela, formándose a xente que está ali, formándose todos. Entonces, nese sentido, gustaríame se isto pode ter unha contundencia para todo o Concello sin personalizar tanto. Nada máis. Bueno, quero dicir que neste caso pues, a persona que está ali ten a titulación superior en Xeografía e Historia, que mentre non exista o grado en Biblioteconomía, pois é a documentación a titulación exixida. Por lo tanto, eu penso que, aparte, os propios usuarios, eu si que vos digo que vayades as actividades, a xente está contentísima, e non creo que haxa que ter unha diana nin falar dos servicios desta maneira, non? Penso que esta moción non tiña que haber vido pois aquí, se falou no anterior pleno, se vai á biblioteca se ve como o avance das obras, se ven as melloras, se ve o horario, xa se explicou no anterior pleno todo o que se iba a facer. Adolfo, a carpintería cando tú estabas se fixo unha fase, pero se te das conta faltaba pechada, faltaba climatización, faltaba mobiliario. Non é certo. A climatización se puxo obra de... Non é certo, non é certo. Despois no que falabas tamén, bueno, o tema da Casa da Xuventude, o tema da Casa da Xuventude, o que se trata é de ter un espacio para que os rapaces, incluso que quera cando menos demandaban, tuveran unha alternativa ao ocio de fin de semana tardío nocturno, non? Porque realmente, pues, era ese momento no que estamos grupos de rapaces e nós o que tratamos é de darle un espacio.
un espacio que, traballando con iles, sexan iles que planifica as actividades a levar a cabo, non? O tema de Pablo, pois o tema de Pablo non descoñezo se temos o seu libro ou non, penso que eu recordo que algúns dos que tiña se habían comprado, ao mellor me equivoco, en todo caso miraremos, porque é certo de que nós facemos as compras co que nos mandan os centros escolares e o que nos piden os usuarios, pero tamén as listas que nos mandan os comerciales, as propias librerías do Carballiño, e xa digo, se non o temos, compraremos. Eso xa me comprometo agora mesmo, de calquera escritor do Carballiño, e sobre todo Pablo, que neste caso ganou un premio no máis que merecido. Que máis? Bueno, agora que dicir que remata agora, simplemente falta algún retoque, tamén que chegue traer o mobiliario. Sofía, vostede dicirle que a vostede non lle gusta ningún servicio do Concello. Vostede fala dos servicios que cree que se prestan, lle dá igual, dispara contra todo, e lle dá igual. Pero bueno, en todo caso, vostede fala da ineptitude do goberno, a ineptitude do goberno valor unha xente máis. E aí eu quedo claro os papeles de cada quen. Non hai máis. Por lo tanto, lle pido que deixe de disparar para disparar. Nada máis. Claro, que se permite un par de detalles moi rápidos. Sí, máis amigo, vamos a ver, amigo, non é unha cuestión persoal, que se está desfacendo como se fora unha causa persoal. O que dixo que ia sacar a plaza de aquí veio o bibliotecario para dinamizar a biblioteca foi o alcalde. Dixen que sacar todo. No, pero falou vostede nomeadamente, cando lle preguntaron por a biblioteca, falou desa plaza, claro, está grabado. No, está grabado cando vostede di unha das medidas que imos tomar é sacar a plaza de aquí veio o bibliotecario. Nós non facemos outra cosa que iso, cando falemos de outro servicio, Argimiro. E agora, sobre a túa reticencia por o tema do persoal. O PP reprochaba nos plenos pasados que falaban de temas que non tiñan que ver ca moción, que a mellor había moitos temas, pois agora estamos falando da biblioteca. Por eso nós falamos do persoal da biblioteca. Non hai ningún problema en que vostede se quere ou pactamos entre todos e traemos unha moción ao vindeiro pleno onde se diga que todo o persoal do Concello de Carballiño se ten que formar e todo o persoal do Carballiño ten que cumprir unha serie de condicións e nós estaremos encantados de apoiarla, pero nesta concretamente é obvio que só falamos da biblioteca. Insisto, o da moción non tiña que haber vido, Diego, non. É dicir, nós aquí temos a liberdade de traer e se os usuarios nos transmiten queixas, nós traémoslas. E vos defenderlas e nós tenemos que buscar, é o noso papel. E, por certo, o do premio de Pablo Nogueira, é certo que lle deron un premio incluso aquí no Carballiño, no Casino, veñaron alcaldes de outros lugares e a pesar de evitar a corporación do Concello do Carballiño ninguén lle respostou a editorial. A miña editorial, non foi ni mesma, foi o responsable editorial, dixo, se sabedes que pasou co Concello, que non nos respostaron, e remitimos de varias veces o convite para que acudiran, que insisto, había alcaldes de outros sitios, porque era o premio Balbino, un premio que están dinamizando, eu creo que era o alcalde de Vila de Cruces, se non lembro mal, e algún representante máis. Para rematar, sí que se tardou ano e medio desde que rematou o Obradoiro, faltaría pechar esta sala de estudo que era obra, está feita, xa, por exemplo, faltaría pechar e climatizar, tardou ano e medio facendo, digo, ano e medio desde que se rematou esa obra. Entonces, creo que non hai moito que discutir. E con respecto ao que dixo a ciudadanía en maio, está moi claro, por eso estamos sentados así, e vostedes están nove, están tomando as decisións todas nesta corporación, as alegacións que se aceptan, as mocións que se aproban, pero cuidado, eso non é un cheque en blanco, podem preguntar a los señor Marnotes que sabe ben, eso non é un cheque en blanco en absoluto. Non se despisten e non perdan de vista o que é a democracia, que é moi rápida e dá moitas voltas. E se a ciudadanía está desencantada, aunque tuveran 14 concelleiros, nós imos vir aquí en filo. Entón, ese argumento prégolle que non utilice moito máis porque é absolutamente contraproducente. Nin respecta a democracia, nin respecta ao papel da oposición, nin respecta que os veciños un día deciden unha cousa e ao cabo do tempo cambian de opinión, por eso non sempre gobernarían. Nada máis, moitas gracias. Bueno, os señores fai 5 meses que se pronunciaron, tampouco serán todos. Non, eso digo que é a democracia. Foi a democracia, o que digo, o que digo. É difícil formar. Bien, sintetizando, vamos agora. A obra, a fase está rematada, da Xunta, con a subvención, hai unha partida específica po ano que ven para poñerse calefactar, xa que a propia máquina, o que é o terceiro e o cuarto, mandar. Depois, bueno, estamos gestionando o mobiliario, que vamos ir para a semana, non? Bueno, o tema que está aí, con eso, bueno, prácticamente, pois eu creo que a obra, en xeral, queda rematada. Básicamente eso, que era... Votos a favor.
Votos en contra. Abstencións. Ben, pasamos ao seguinte punto, que é moción de espazo común sobre para que se rematen as obras das rúas Cuba, Uruguai, Brasil, Venezuela e República Argentina. En a palabra. Esta é unha moción que traemos como outras obras que se traen aquí o Pleno do Carballiño, porque vemos que non avanzan as cousas, que non se rematan. Parece que xa un truquillo tamén, ou peor todavía, que a obra da Alameda. É unha obra que foi licitada a mediados de xaneiro, que estamos acabando o ano e nos facer un ano completo, todavía non está rematada a obra. Xa se debatiu aquí no pleno, aquí no Carballiño, el 9 de abril, que trouxeron tamén a moción, que se solicitaba a recanalización das pluviais, a pluviais e as que iban a residuais a alcantarillar. Aprobouse aquela moción con 11 votos a favor e 4 en contra, e como acaba de decir Paco, non se pode tomar os vecinos por tontos, porque aprobouse, foi algo que se aprobou en pleno e resulta que non se fixo absolutamente nada. Incluso alguna cousa das que levaba vostede que non se propuña na moción, sino que propuxe usted que se puxera unha rejilla no fondo de Rúa Cuba e Rúa Brasil para recoller todas as augas que botaron cos tubos hacia a carretera. Non se puxo nada, ali non se veo absolutamente nada. Non sei se é que non o veo. Seguimos facendo chapuciñas tras chapuciñas nas rúas. Desde logo hai algunhas que chaman moitísima atención, que isto é increíble que xa se lle pagara algo á empresa, porque tamén queremos saber canto se lle pagou xa a empresa, porque non rematou a obra e fixeronse chapuzas, porque hai algunhas que hai que verlas, estas son de entrar nos periódicos. Esquinas de alcantarillas, recortes de aceras, que chaman moitísima atención. Leva unha chapa. Leva unha chapa, non sei onde leva a chapa, porque eu aquí, justamente nesta, vin a unha señora que estaba un pouco despistada, pensou que a acera continuaba e casi cae diante dun coche. Quero decir, é que ainda por riba, a tapa da alcantarilla está asfaltada por encima, a mitad. É que son así cousas continuas, é dicir, foi o tema dos garaxes, que non estaban contemplados, que tuveron que facer arranxos posteriores, foi o tema das señas verticais, que estaba mirando cara abaixo cando tiñan que estar mirando cara a carretera, foi o tema de pintadas dos aparcamentos, que se tuvo que botar chapapote encima de unha maneira para arranxar o tema das pintadas dos aparcamentos. Bueno, os buratos que todavía hoxe siguen, hai buratos que non se sabe porque xa asfaltaron calles e siguen ali abertos. Non sei, este tipo de buratos a que corresponde. Siguen esas balizas aí desde hai meses, e non se sabe a que corresponden esos buratos aí no medio da carretera, sin tapar. Os veciños siguen con molestias porque tuveron ali atrancado durante todo o verán en República Argentina con materiais e con maquinaria, que non da imaxe vemos todo o verán con esas rúas atrancadas, e todo por iniciar unhas obras en maio que foron moi aceleradas os primeiros días, hasta que se pasaron as eleccións, ali había obreiros a tutiplén en todas as horas, e despois no mes de julio de repente vías 3 obreiros, candos días, porque xa hai meses que non se ve absolutamente ningún obreiro. E eu non sei se usted veu todo este tipo de deficiencias, porque sei que daquela se va moito por ali, pero desde que pasaron as eleccións non o vin a ver por ali. Non, é que antes vía o diario, todos os días, pero ahora non me coincidiu de volver a ver, é unha casualidade moi grande. Pero, é que a ver, a empresa non pode deixar estas cousas así, é que son buratos. Non, só sabemos sí, pero é que resulta que aquí ten que haber algún responsable. En este caso, é que o alcalde, o responsable último, usted. Entonces, non entendemos moi ben pois todas estas deficiencias que non se usaban, que quedan así, que se redactou un proxecto por 400.000 euros, que é o que propuña o redactor do proxecto técnico, que finalmente se adxudicou por 270.000. Temos dúbidas, pois, outras veces se retiran estas por baixas temerarias, e isto non sabemos se neste caso non se fixo, e as deficiencias venen dadas por o millor tanta rebaixa, tanto queremos aforrar que o millor barato sale caro.
non sabemos a que ven isto. E bueno, tamén vemos que ten que rematar xa unha vez estas rúas, porque están a Uruguai que tenemos os champos, por chamarlle claramente que eso non hai que engañe por eles, e está tamén a Rúa Venezuela sin rematar. Entonces, fago un exercicio de sinceridade, díganos, de verdad, en que plazo vai a rematar agora aquí nos para un ano. Que preguntas? Os acordos. Claro, é que... Vamos aos acordos. Non, é que basicamente comentei, o sea, na miña exposición, concretamos, que se nos facilita a documentación, que se aclaren as cantidades pagadas xa á empresa adxudicataria, que só comentei, que se tomen as medidas urxentes e se esta non se compromete a rematar no prazo dun mes a obra, se se apliquen as accións pertinentes que se adxudiquen a falta de rematar por outra empresa. Ben, bueno, pois estamos ante unha obra máis destas interminables como foi a da Alameda e, bueno, que en principio tiña un plazo de ejecución de 6 meses e vai a dar o doble do tempo, entón, bueno, queramos que desas explicacións pertinentes para saber que finalmente se remataron as obras. Son outras das obras polémicas tamén, porque ocasionaron moitas queixas e molestias aos veciños e fomos vendo e escoitando nos diferentes medios de comunicación, incluso a través da policía local, se ocasionaron accidentes nas entradas das vivendas, danos materiais nos coches para a entrada nos garaxes, coches que non puderon salir en 15 días dos garaxes, e bueno, a maiores de todo isto, as obras non dan rematado, non? Echaronse as rúas e non se realizaban as obras, a día de hoxe seguen en stand-by. E, bueno, creo que dixo vostede na comisión que era solo falta o asfaltar e nada máis, que chovía. Eu estes días estuve vendo como están asfaltando a Nacional 541, non sei, se uns pode, non chovía, diluviaba, se uns poden asfaltar diluviando e outros non podemos asfaltar no verán. Eu se lle firmo un papel que me asfalta, pero tamén me di que non se fai responsable de como quede o asfalto, como en chove. Bueno, non sei, eso son cousas que bueno, tienen que ter vostedes claras cas empresas e a empresa, a ver, porque todavía está, bueno, na situación que está. E nada máis, no primeiro de todo, gracias. Ben, bueno, en primeiro lugar, nos non podemos ver o proxecto todavía. Non, é en aberto, o proxecto. Non, se colgas en aberto, se licita o proxecto. Non, podemos comprobar a página, está colgado o pliego, está colgado todo, é o proxecto. Calquera de vos, mañá o 20 e vedelo ali, non está en novos. Eu xa vi. Non está, pero non teño ali os despachos, pero decir. Vale, isto me moi claro. Vamos ver, eu entendo que cando se quitan, incluso o procedimento aberto, non se cobra xa se cobra o proxecto, era o que os empresarios para licitar. Ricardo, non van licitar sin proxecto, eu descarguei toda a documentación que está na pero que por o é máis explico que vos quería que vos entren no procedimento aberto, porque iso é público, entende? É dicir, imaginado, presentanse 20 empresas, teñen que ver o proxecto, por lógica, non o veñen de aquí. O procedimento que se sigue é publicar o pliego e despois as empresas teñen un plazo para acudir ao Concello e retirar a documentación. É que claro, as cousas son así. Ben, non está. Non está, porque non está, como estuve mirando. Vine aquí e non hubiera habido aquí a falar con o arquitecto, con o secretario, estudar con a página, porque estuve mirando. Bueno, vamos a deixar. En todo caso, tampouco sabemos se existen ou non existen modificacións ao proxecto que se fixo inicialmente. Non sabemos se existindo esas modificacións se lle ampliou o plazo de execución. Non sabemos tampouco se existe petición por parte da empresa adjudicataria de ampliar o plazo de execución, se lle concedeu ou non se lle concedeu. Tampouco está na plataforma de contratación. A única información que temos é a que está na plataforma. E a que está na plataforma é que esas obras se formalizou o contrato en 1 de enero, que tiña un plazo de execución de 6 meses e que tiña que rematar o 23 de xulio. Por lo que eu sei, hoxe, 28 de diciembre. Ben, entonces,
vamos ao pliego de condicións administrativas que son as que están na plataforma de contratación. E se o vemos, pues resulta que sin prejuicio do anterior, cualquier demora por encima del plazo inicialmente concedido o mejorado por el adjudicatario será causa de resolución del contrato cuando implique la pérdida de subvenciones totales o parciales o supere el 10% del plazo inicial de duración del contrato. Que tratándose de un contrato de 6 meses, que son 180 días, serían 18 días. Levamos prácticamente 6 meses. Si seguimos para abaixo, la demora en el comienzo o finalización de la obra de 5 a 10 días sobre el plazo inicialmente previsto mejorado por el adjudicatario supone una penalidad de hasta el 5% del precio del contrato. Leo en castellano porque hay que publicarse en esto. Vale, bien. Entonces, queremos saber si se fixo modificado, si non se fixo modificado, si ese modificado supuxo unha ampliación do plazo, si, ademais de supoñer unha ampliación do plazo, houve unha petición por parte do empresario de ampliar ese plazo. Si non é así, queremos saber si se inició xa un procedimento para impoñer as sancións correspondentes conforme ao pliego. Simplemente eso, o sea, o que nos din Espacio Común é que se tomen medidas urgentes e se esta non se compromete a rematar a obra no prazo dun mes e lle apliquen as sancións pertinentes. Salvo que haxa outra explicación, as sancións hai que aplicar acaban no plazo dun mes, acaban no plazo de 15 días. Sabemos que é máis difícil a resolución. O que falta, para terminar esas obras, entendemos tamén que botar a empresa trae outra, ao mellor non é o máis adecuado. Pero iniciar un procedimento para reclamar a penalidade que ten despatada, parece que é o sensato. Non sabemos se está iniciado ou non sabemos se hai plazo ou non. Aclarándolo, se faceros o favor hoxe. Bueno, pois o primeiro que se trae foi o que vos digo. Luz, entendo, non sei que estaba colgada, porque normalmente xa digo, os empresarios coa llenaría e por eso fan a evaluación do custo. As cantidades pagadas á empresa, bueno, pois o que se certifica, debe estar en torno a un 70% do que ahora, faltalle o cemento e faltalle acabar con os enganches, e esos detalles, porque ya tapas a de ferro, esas cousas que tiñas aí nas fotos, levantar alguna tapa, cousas así. Que se tomen medidas urgentes, vamos a ver, canto antes acaben, estes cobran o 100%. O que pasa que non me olvidé, empezou a chover en setembro e non parou máis. Esa é a realidade. Non hai outra excusa que a chuvia. Amigo, de asfaltar pois que asfaltando xa se está levantado en algún sitio, para asfaltar con agua, en quente. Entón eu creo que é mellor esperar e sancións, evidentemente, xa se iniciou o procedimento. Están fora de plazo e creo que son o 3% cada mes, ou, bueno, eso, esta intervención e Diego, como se creo que debe ser. Tengo todo apuntado, o tempo que leva e o porcentaxe que xa quero baixar. Básicamente son as 3 preguntas que se fan. Sí, bueno, a pregunta máis importante é cando se vai a rematar a obra, porque... Mira, se para de chover en 2 semanas, se está unha semana sin chover, falta. Pero é que non entendo, vamos a ver, en agosto, o sea, nós isto se veu a pleno e posteriormente, veu unha moción a pleno, pero posteriormente, no mes de julio, trouxe unha pregunta a pleno, que cando se iban a asfaltar as rúas Uruguai, porque a Venezuela vai empedrada, e tampouco están traballando en empedrada. Se falara que iba empedrada. Está acabado. Vaise a asfaltar. Venezuela vaise a asfaltar. Claro. Vamos a asfaltar todo, casi no coxete, no contrato. Bien, vaise a asfaltar. Porque usted aquí en pleno, cando preguntei, dixo que a rúa Venezuela iba a ir empedrada dándolle continuidade a que se chama Margarita Taboada, se non recordo mal. Pero dixen que iba a hacer empedrada, a diferencia das outras. Non creo que dixera aquilo porque na vida... Dixo a continuidade, que iba a dar a continuidade. Por certo, non son nin iguales as aceras, levan un bordillo dun lado ou outro bordillo do outro. Bueno, moi curioso, isto é, vale, todo, aquí todo vale, como parece que os cartos dá igual, non vayan millón empleados ou peor empleados, pero bueno, de todos os xeitos, aquí se trouxe a pregunta en julio de que cando a iban a asfaltar, porque xa estaban as aceras rematadas a Uruguai e a Venezuela, entonces non entendo por que estamos en asfalto a día en decembro, porque claro, en julio non choveu, en agosto non choveu, en setembro choveu menos de 3/4 partes do tempo, o sea, 25% choveu no mes de setembro. Estamos en decembro e siguen sin asfaltar. Agora temos que esperar
a próxima primavera para que se con suerte non chove, o mellor para o verán temos as calles, as ruas asfaltadas, e mentas temos esos fochancos. Despois, non se trata só de asfaltar, trátase tamén dos arranxos que fan falta, porque quedaron moi ben as que se fixeron en maio, aquí antes das eleccións, estas gravillas raras que se puxeron antes dos pasos de peóns quedaron moi ben, pero as que fixeron posteriormente, que había 3 e 4 traballadores por ali, están todas perfeitas, xa poden refacer, porque aquilo empeza a ser un parquezano. E que non sei que calidade ao final non era o mismo que había antes das eleccións que despois das eleccións, chama moitísimo a atención. E si, o proxecto si está colgado, nos preguntábamos si as modificacións que se aprobaron en pleno ou que non sirven para nada, si se meteron no proxecto ou non, porque parece que aquí aprobamos cousas en pleno que despois non sirven absolutamente para nada, que non se cumplen. Non sei. Claro, non, entón... Parece que un proxecto poucas modificacións pode facer. Vale, pero resulta que aquí en pleno aprobouse que se fixeran as modificacións todas que se pudieran facer. Ainda non estaba asfaltado, ainda non estaban pechadas as aceras, e aquí non se ve modificación ninguna. Entonces, non entendo estas... Entonces, bueno, o único que se pide, de todas formas, é que se le rematen dunha vez, as chapuzas todas están feitas, agora xa non hai volta atrás, máis que levantar outra vez as rúas que non haxa presuposto e a e que se rematen por ben dos vecinos que siguen tendo molestias, sobre todo os da República Argentina, que sufriron o habido por haber e siguen tendo lama e barro de diario dos seus portais, que non haxa máis accidentes como tuvo alguna vecina por ali, e que rematen o antes posible, por favor. Pouco máis que se remate canto antes e que se pidan responsabilidades á empresa de cumprir os prazos. Sí, simplemente, non sei se podedes modificar o punto terceiro que se son medidas urxentes e sexta non se compromete a rematar a obra por un mes que se apliquen as sancións pertinentes. Simplemente quitar a primeira parte que se apliquen as sancións pertinentes, se hai que aplicar que se aplique, independentemente non darle un plazo novo á empresa. O plazo casi millón é para que o exija o goberno á empresa. Pero non pode depender a sanción disso. Non, si, eso non se sabe. Ben, o que dicía o alcalde, que a empresa me parece que dixo eso, non agora, que a empresa debe ter prisa en acabar para cobrar o 100%. Espero que eso non chegue a ser así, porque salvo que haxa unha explicación, está excedido o prazo. No, digo, o 100% non cobrará. Digo porque, vamos, está excedido o prazo bastante máis. Entón, entendo que o lunes nos van dar o proxecto, as modificacións, como modificacións? Non hubo modificación ninguna, non hubo aumento do prazo. Hubo unha petición. Teño que mirar ben, eso non cho podo decir ahora. Pero non hubo ninguna modificación, que máis, é unha obra que ten ingeniero externo, que é o Ángel Estedorén, que é bastante riguroso e ten un libro, dos que leva un libro de detalle do día a día, que apunta o que poñen, o que non poñen, o que falta. Pero outra cosa que dixetes é que xa está iniciado o expediente en canto a retraso. O Diego xa está mirando o tema da penalización, do 3% e todo iso. Está iniciado o expediente ou non está iniciado o expediente? Sí, penso que sí, miramos los luz. Penso que sí, Ben, pois, bueno, quedaría todavía a recepción da obra, supoño, que sería cando se tiñan que ver estas cosas, todos esos detalles que queden solucionados, espero, porque, bueno, isto non é maneira de terminar a obra. Vale, bien, pois nada máis. Vale. Sí. Votos a favor, votos en contra. Pasamos a seguinte moción, que é unha moción de urxencia. Primeiro temos que votar a urxencia do Partido Popular sobre melloras de seguridade nacional 541, que é a que vai ayudar con a Borras, vale? Para polo fuchero. Breve. Sí, vai, non teño problema ningún que sea neste ou no siguiente pleno, en tal caso, se vedes que hai que incorporar un informe ou algo, pero non eu non... Eu agradezco que faga esa salvedade, xa que, a ver, que isto é algo que se lleva pedindo, vamos, por parte do bloque
un montón de tempo, creo que por parte dos demais tamén. Entón, A ver, bueno, que a ausencia Se que non é a ausencia que retira. eu uso que explica, quero decir que a ausencia... Que explicar el primeiro. Falo simplemente en base a que saliu o informe estes días, vale? E entendo que como corporación a nosa veciñanza debe de ver que unha vez que sale un informe con esa contundencia de raza, unha vez que hai plenosis, debemos tomar un posicionamento, non é máis que eso. De aí a ausencia. A ver, eu estou totalmente de acordo contigo que isto é algo así o levo demandado durante todos os plenos, o turno de nosa pregunta, e falando co señor alcalde, por suposto, pero bueno, o que acción-reacción de titular de prensa, pois creo que, bueno, non é justificable, porque o señor alcalde dixo que no mandato anterior que estaba en negociacións co señor Ábalos, co Ministerio de Fomento, con todo, vale, perfecto, señor alcalde, pareceme estupendo, quero decir, pero, vamos, nestos momentos estánse realizando obras aí e nada teñen que ver, bueno, pois cas necesidades reales da Nacional 541, simplemente, bueno, pois asfaltar diluviando, que, como dio o señor alcalde, pois vai durar 4 telediarios, é o que estou vendo. Entón, o proxecto que ten o señor alcalde, non sei se é o que están executando, se é algo que se vai a realizar, e sería moi interesante. Entón, eu a ausencia para este pleno non a vexo. Sí, non vamos a poner. Sí, nós tamén, entendemos que é verdad que hai un proxecto xa entregado en Fomento con data setembro de 2018 por valor de 175.000 euros, pero é verdade que só abarca na entrada do Carballiño, vale, no que sería o antes da estación, ata a residencia da terceira, leva pasos elevados, leva luces, leva, bueno, tamén está aí a Silvia de Ver ou a Vinca de Copia. Dixeron que o meteran de urxencia porque eles teñen máis partidos de urxencia en un momento e outro e que tan pronto haxa goberno, hai un problema que sabedes que é de lanzamentos. Esa é a realidade, vamos. Entonces, a urxencia sí, xa vos digo, o que si queredes, botades un ollo ao proxecto para a semana e milloramos entre todos. E eu non teño ningún problema. A mí sí que me gustaría ver o proxecto, porque leo pedido moito tempo, podíamos... A ver, pero debatimos a moción ahora, esta é a urxencia. Sí, a urxencia sí. Sí, a bloque non, sí. Pero o espazo comunitario... Simplemente fago unha exposición do que pido que se vote, porque todos sabemos o que salió estes días do informe de que o tramo da Nacional que afecta aos concellos de Maside, Carballiño e Boborá resulta que é o máis peligroso de todas as redes nacionales de España, non? Entón, que o Concello do Carballiño inste ao Ministerio de Fomento do Goberno de España a que proxete e realice. Entendeu que teñen que ser eles os que proxeten e realicen, que non somos nós os que temos que proxetar. Que proxeten e que realicen melloras de señalización, iluminación, intersección, vilarrúas, control de velocidades e todo o que se considere oportuno para a mellora do tramo 541 que transcurre polo Concello de Carballiño. Delegamos, señor alcalde, as xestións que sexan necesarias e que este acordo se comunique tamén aos concellos de Maside e Boborás por se queren facer algo similar. Me consta que o Concello de Boborás o fixo a través de alguna pregunta parlamentaria en Madrid, non ten contestación aínda, vale, do que é o tramo que lle afecta a eles. Non é demais que... Claro, eu penso que non está demais, basta que se sepa o informe para que chegue con contundencia ao Ministerio. Respecto do que falabas, Sofía, simplemente na exposición de motivos xa falo de que é un tema que se falou repetidamente neste pleno, incluso falo de propostas de diversos grupos que se fixeron. Nada máis. Non sei se... Ben, será que me absteña na ausencia, estou totalmente a favor da vosa proposta para que, a ver si así, de unha vez por todas, pois isto vai adiante e é algo moi necesario para o Carballiño, bueno, para a Maside de Boborás, pero en concreto, pois esa Nacional 541 que é realmente perigosa. O sea, o Carballiño medrou e non pode estar como está agora. Levamos pedido que se adecúen os accesos peatonales,
peatonais, os pasos de peóns, que se regule a velocidade, que para ir ao pabellón, o centro comarcal, non hai por onde ir. Entón, o cruce de Toscaña é perigosísimo, hai moita poboación que vive pola parte de arriba e ten que cruzar, pois, arriscando a súa vida. Levámoslo pedido, vamos, pleno tras pleno, e hombre, eu, non sei, alégrame ver que xa teñen un proxecto, pero tamén, non sei, levámoslo pedido tanto tempo que é así como un pouco de soberbia, non transmitírnoslo así, bueno, antes facían gala da súa maioría, oiga, felicidades por esa maioría, pero tampouco se trata de sacar un rodillo e aplastar os demais, eu non sei, bueno, son representantes dunha parte da poboación, pero somos máis habitantes no Carballiño. Entón, bueno, eu agradezco ter acceso a ese expediente e a ver se realmente se cubren esas necesidades, porque ese tramo é realmente perigoso, vamos, que non facía falta que Race sacase un informe porque nos padecémoslo todos os días. Como? Claro, é que sempre temos que destacar pola cola. Quero decir, nos vivindo e sendo usuarios dese tramo, padecemos esa perigosidade, entón, bueno, totalmente a favor de que isto salga para adiante. Sí, Pachi. Bueno, buenos días a todos. A nos felicitar, en este caso, sin que sea de precedente, ao Partido Popular, porque é un tema que nos pillou tamén un pouco de sorpresa na magnitud, non na realidade. Eu creo que un dato tan tremendamente negativo para, ser o tramo con maior, porque esa palabra máis peligroso é unha palabra que difumina, non, o tramo con maior mortalidade e morbilidade de España. Non estamos falando de tal, que a cabeza de metalme que cando desmos anos, pois o número de mortos que houve no cruce de Maside con Gravás, que debe ser elevadísimo, o número de mortos que houve na reta do Isirfai, elevadísimo, o número de mortos que hai no tramo urbano de Carballiño, elevadísimo, o número de mortos que hai no tramo de San de Boborás, elevadísimo. Estamos falando de mortos ou, en fin, eu tuve por desgracia que atender algúns accidentes deses un error. Dito isto, 175.000 euros para non lle chegan nin po café. No, isto é a zona. Bueno, pero eu creo que, si nos permite o Partido Popular, creo que entre todos podemos enriquecer esta situación. É dicir, porque non sabemos o titular, pero eu creo que hai que entrar o menudeo do titular. Eu propondría, porque aparte de que no punto de resolución o alcalde teña delegación, eu como ciudadano de Carballiño, como responsable político, os pediría se podíamos facer o seguinte. Isto non é un problema solamente de Fomento, nin é un problema de un organismo. Aquí, o primeiro que ten que dicir a realidade cruda é tráfico. É que nos dé o detalle de onde foron os accidentes, en que punto, de canta xente morreu ou tuvo accidentes graves ou non graves ou sin morbilidade, e, ademais do tráfico, ten que estar sentado ao lado de tráfico, cando diga isto, o de Fomento. Porque despois non é que yo conto ao alcalde, que todos os alcaldes van a pedir, non. O alcalde de Carballiño van a pedir con un señor de tráfico que che va a decir, en este cruce morreron 5, ali morreron 10 e ali morreron 1000. Non é dicir, é que eu tamén quero unha calle bonita, con unha travesía iluminada e con un paseo. Por lo tanto, eu creo que se desde o Concello de Carballiño se convocase unha reunión a que invitásemos fundamentalmente ao delegado de tráfico para que dé conta diante do delegado de Fomento e que a presencia inevitable da propia Policía Local do Carballiño, máis invitar, o que, como sea, a representantes políticos de Boborás e de Maside. Eu creo que hai que ter un pouco de ambición política, e a mí por eso me parece unha proposta importantísima, máis alá de que na presenta, é unha proposta moi importante porque estamos falando de algo que a solución vai a ser costosa, non digo que a faguen mañá, pero non nos poden despachar con 4 bombillas no cruce de Toscaña e con 2 señales na entrada da estación. Non, non.
Aquí hubo proposta no seu momento, non sei se alguén do equipo de recordar, que chegamos a falar, algunos, no seu momento, de facer unha variante da nacional que non pasara por Carballiño, con todas as complexidades que ten. Eu creo que nós debemos ser ambiciosos no plantexamento, por lo tanto, eu creo que se o Partido Popular o ten a ben, deberíamos de tratar de primeiro ir a unha fase que eu podría chamar, por formación profesional, de diagnóstico real. A ver, vamos a ver que pasou, eu me imagino que os alcaldes de Maside o fagan con nós, ou o millón de que fagan individualmente con cada alcalde, sería moito mellor que fixéramos con todos os alcaldes. Eu pediríamos ao alcalde que, se podemos convocar unha xunta de portavoces na que invitemos a esta xente para que nos explique o que pasa, é que a partir de aí o Concello de Carballiño faga unha proposta ambiciosa, avalada, é razonable, non podemos pedir milagros, pero unha proposta ambiciosa e razonable que nos coloque no punto onde temos que poner. É dicir, unha vez que a desgracia nos sitúa de número 1 do ranking de mortalidade e morbilidade, eu creo que debemos saber tamén no ranking o número 1 de inversión de fomento e de tráfico. Se non, están contradicindo. E fomento e tráfico teñen que colocarnos na prioridade do ano próximo como número 1 nunha inversión moi importante cuantitativa e cualitativamente. Por lo tanto, nós vamos a votar a favor, solamente añadiríamos, sin retirar, que ao final o alcalde sea quien gestione, digamos, as decisións, por así chamarlle, ejecutivas, que previamente, si pudese desde a corporación, si fixese unha convocatoria, que nos detallaran a todos a realidade. E, sobre todo, invitar, se é posible, o delegado de fomento, o delegado territorial do Ministerio de Fomento, para que este presente con nós. Quen ten que falar fundamentalmente é o delegado de tráfico, non? Porque o RACE quita os datos das denuncias de tráfico, Guardia Civil e tal. Entón, eu creo que é un tema moi interesante, moi importante, e que para Maside, para Pobrasa, entre logo, para Carballiño, pues creo que hai que meter dentro, eu creo que sería un poco más, ¿no? Sí, no, simplemente añadiría este punto, non sei que vos parece. Promover unha reunión entre os representantes dos concellos afectados, tráfico e fomento, o sea, representantes deles, para estudiar a casuística do informe de RACE. Vale. A partir de aí empezaríamos outros puntos que sería instar a fomento a que faga... A ver, sei que tal, pero é moi importante que fomento asistir a esa reunión. Si, non se opoño, entre os representantes... Porque o que fala tráfico, que o fomento lle vai sonando. Se apoño, igual non dixen, entre os representantes dos concellos afectados, tráfico e fomento. Vale? Para o estudio da casuística, do informe realizado por RACE. Vale? E despois xa manteño os outros por orden de que se inste ao goberno e tal, e demais. Unanimidade, Sofía. Sí, claro, eu agradezco de verdad que sacara o informe porque polo menos nos fixera caso. Nada máis, non teño nada que... Vamos a ver. Sofía. Ben, vostedes pediume unha encomenda na comisión, se fose breve, eu creo que foi un breve no pleno de hoxe. Agradezo, creo que o agradecemos todos. Eu voulle pedir tamén... Van respostar algún día os robos e preguntas? Digo polo seguinte. Esta Navidade vou me poñer a escribir. Digo polo seguinte. Teño así un tocho. Digo polo seguinte, porque os repito todos. Vamos a ver, todas estas que están aquí das actas anteriores, xa me comprometo a empezar a escribir elas. 5 por un lado, 5 por outro e 5 por outro. Bueno, entón... Vamos, quero dicirvos que... Ben, queríamos saber como, para cando a reunión con Alice e con Renfe, porque é algo urgente. La semana. De entrada, la semana. Fixemos varias preguntas, unhas obras que se realizaron no pabellón, non sei como deberon estar e como se deberon facer, o que sei é que chove dentro. Entón, a obra moi ben non veo que queda. É moi urxente que o lavadoiro, o teito do lavadoiro de Toscaña se arranque. A partir día hai un verdadeiro problema. Necesitamos que se limpen as pistas de tenis porque é escandaloso como están as rúas.
maior frecuencia no valleirado das papeleiras. O dos pasos de peóns da maneira que chove agora e cas condicións climatolóxicas que temos era o de pintalos e sinalizalos ben porque calquer día pois volve a haber unha desgraza. O da Nacional 541 xa estamos en elo. Ben, por favor, arranxa desta porta daqui, xa, porque tú me escándalo. Arranxa desta porta que xa o rogueiro preguntei no freno anterior e as boteiras do Concello, claro, porque calquer día caemos o teito arriba. Debemos a maior brevidade arranxar o tema do parque etnográfico, as barandas, o acceso a pena dos namorados, a ponte, bueno, e botarlle un ollo porque estes días co temporal e demais probablemente haxa algún árbore polo chan. Seguimos sin saber que función teñen as cámaras instaladas no entorno da Alameda porque iso é un caos de tráfico, de circulación e demais. Deberíamos ter, piden os veciños que as beirarrúas sexan transitables porque están bastante ocupadas por maceteros e demais enseres que moita xente coloca. Os contenedores de reciclaxe deberían valorarse con maior frecuencia, non sei como podemos facer, pero é unha forma de que a nosa cidadanía, pois non se conciencie de que isto debe ser así, porque cando chega o contenedor e está desbordado, pois non sabe que facer co residuo. Cae unha árbore detrás do pabillón, non é moi grande, dase pasado, entón, canto antes poida retirala, mellor. E, bueno, quería facer un rogo, e é o seguinte, temos un departamento de normalización lingüística no Concello, non? Entón, os informes que se nos den, por favor, que sexan en galego. Bueno, eu non estou botando a culpa de ninguén. Eu creo que últimamente a documentación que se nos facilita é en castelán e non teño nada, por suposto que non, pero bueno, entón en vez de castelán, pois poden non la facilitar en inglés, que tampouco pasa nada, é dicir, asumo mi culpa. No, que non estou pedindo culpar, ni moito menos. Pido que sexamos rigurosos e se temos alguna dúbida que nos dirixamos ao Departamento de Normalización Lingüística. Moitas grazas e nada. Gracias, feliz Navidad. Igual Bueno, pois vamos ir rematando logo co pleno. Tomamos logo a palabra, señor alcalde, non repetimos todas as preguntas que están facendo o pleno. As que están aí na debate. Contamos con eso, entón solemos precisar que sobre todo novas que temos que ver por aquí. Por un lado, facerle notar ao señor secretario a infalibilidade na previsión da duración do pleno. Dixemos que iba a durar 2 horas e media, conociendo que o pleno un poquinho máis. Bueno, isto é así. Cando se fan máis a menudo son máis ágiles, eso non hai nada. Pero tengo mal día, que non tengo buen día. E non acabou, Adolfo, xa vamos a casa. Bueno, ben, a moción do PP foi o que... Bueno, igual. Ben, unha pregunta, señor alcalde. Entendo que sigue indo polas declaracións da familia a Protección Civil a solucionar o problema do transporte escolar de Pontencilla. Hai que pensar en darle outro tipo de solución a longo plazo, porque se un día a Protección Civil ten unha incidencia, a rapaza queda intacta. El dron non é unha... Está claro que é unha solución que tomamos provisional, pero temos que agilizar. Bueno, os baches é unha cousa que supoño que terán coñecemento da gran cantidade que hai e todos os que están saindo estes días. En el aviso a monte diante da Veracruz apareceu nestes días que é tremendo. Digo que se cara que pensar xa incluso en poñerlle unha chapa ou algo porque colle a roda dun coche. Castelao está en un estado lamentable, son moitas outras rúas. E con respecto a esta cuestión, facer notar esta xa vou repetir porque ten certa urxencia o problema do burato que hai na baixada de Flores. Sei que se puxeron ali algúns parches provisionais, pero xa que arranxaron. Os vecinos de Flores están desesperados. Teño outra pregunta que agora deixouse de preguntar aquí, pero non sei se fai de maneira diferente. Síguese facendo os nomeamentos de xefe accidental da policía como se facían antes? Porque antes preguntábase moito e era algo moi recurrente, creo que se siguen facendo igual. Vale, esa é a pregunta. Este ano vais a facer máis tarde a selección do obradoiro, porque nos pregunta a xente pola rúa e non sabemos... En febreiro se vai facer a selección do obradoiro. Febreiro, marzo, depende da fecha. Febrero, marzo, vale, perfecto. Porque normalmente xa estaba feita a estas alturas, outubro, novembro,
como 8 de decembro. Vale, de acordo. E despois, xa para rematar, teño unha última pregunta, da que xa sei a resposta, pero bueno, hai que plantexalas porque creo que son cosas que se tratan aquí no pleno. Onde houve pleno na Diputación de Ourense, o Partido Popular, o Goberno da Diputación, levaba subvencións directas, e o voceiro do Partido Socialista, Rafael Villarino, dixo literalmente: é escandaloso ter un montante tan alto de subvencións a dedo, e puxo en cuestión a calidade democrática da Diputación de Ourense por esta cuestión. Eu gustaría saber cal é a postura do Goberno Municipal do Carballiño do PSOE con respecto a estas reglas do seu portavoz, e nomeadamente de Diego Fernández, que é membro dese grupo provincial do PSOE, porque non se pode defender aquí, como fixo Diego, que as subvencións directas son fantásticas, dan moitísimas facilidades, e chegar á Diputación e dicir exactamente o contrario. Entonces, pedimos un poquinho de coherencia e que se tenten manter os argumentos, porque senón caemos nunha constante contradicción e a xente non entende nada. Non sei, a Manolo la risa porque claro, non entende todo que a lotería. Esa xa se contestou. Respecto, Manolo, non diga ninguna, estamos facendo preguntas moi serias. Hai que facer unha ordenanza de tipo, cando o alcalde do barco de arriba, hai varios. Donde dice que sean directos, sexan con criterios objetivos. Iso que queríamos, criterios objetivos. Pero pode ser igual directos. As directas facilitan a xestión por parte das asociacións. Iso é maravilloso. Pero non foi o que se dixo ante a Diputación? Claro, non sei eu. Vale. Non, por rematí, gracias. O Javier, o Ricardo. O Lidia. O Lidia, calquera. O Javier, Ricardo Lidia. Buenos días ante todo. Desde el Grupo de Gobierno del Partido Popular pues vamos a plantear unos cuantos luegos y preguntas, y la primera es Grupo Político, perdón. Lo primero es, preguntamos si se ha avanzado algo en relación a lo aprobado en pleno reciente sobre la petición por parte del Grupo del Partido Popular de crear una ordenanza de un reglamento de uso de los espacios culturales y deportivos. Que nos damos cuenta de que aquí en los plenos, yo soy nueva en esto, pero llevo 14 años viviendo en Carballiño, de que los plenos se aprueban y luego las cosas no se hacen. Entonces yo quisiera saber si se está trabajando en eso, si se está tomando en cuenta la opinión de los grupos deportivos y culturales que hacen uso de ello y de los demás grupos que estamos aquí presentes. ¿Los demás grupos también estamos presentes? Sí. Lo segundo que quisiera preguntar es que pedimos o rogamos que en relación a las actividades programadas desde la biblioteca, que programa y realiza la biblioteca, se tengan en cuenta también a los niños mayores de 12 años, que también hacen uso de la biblioteca y son vecinos de aquí de Carballiño, ya que viendo las actividades, por ejemplo, de diciembre, vemos que todas las actividades son para niños hasta los 12 años. Entonces, pedimos y solicitamos de que se tengan en cuenta las actividades a realizarse. ¿Sí? Bueno, brevemente, porque chegaste de eso convencimento de que é mellor non aguantar a repetición de todo, non sei moitas veces. Pero van constar, se se permite, ainda que non se fan oralmente, que se incorporen no expediente cando vos la mandemos por escrito. Vale, bien. Respecto do Obradoiro, a pregunta é moi clara. Hai algún problema para sospeitar de que poida que non se adxudique o Obradoiro? Hai que pedirlo, vale. Só da hora, non? Non, os datos que teño ao revés. Pois ser 4 concellos. Non, eu un pouco fago a pregunta polo que acabo de escutar de contestación. Non me parecía unha contundencia, por eso digo, vale. Por eso pregunto, vamos, non, vale. Te pregunto si iniciou o arquitecto, o que se había quedado aquí, xunto por rapaces que estuveron sentados aí no sitio de Expo, un posible estudio de como sería a estación de autobuses como casa da xuventude, si se iniciou, vale? E se se iniciou, pois, se podemos ver canto antes... Entendemos todos que o proxecto básico se iniciou e... E un último robo que, por menos este grupo se compromete, robo que se faga dende a alcaldía, e fago como robo, esperando non ter que pase de robo, que se inste aos actuais residores do balneario de Carballiño a que presenten a tramitación do proxecto de licencia, porque é un proxecto estratégico importante para o Carballiño
temos un exemplar no Concello que simplemente o mandaron para ver o que vai quedar, pero tramitar unha licencia tendo que teria que vir aquí a ter unha bonificación do 95%, pois é ridículo, vale? Entonces, simplemente, que se inste, e que sepa, cando se lle diga, que estamos, penso falar, se non corrixíreme, que estamos todos a que isto empece de unha vez, nada máis. Estamos por exemplo, sí, claro. Vale, tamén non repetimos o que já dixemos, incorporaremos alto, non? Son unhas cousas. No local social de Porto teñen problemas para ter o velatorio porque non se analiza a auga dali. Non sei como, se se fixo xa un estudio de costas, porque parece que se iba a facer para levar ali a auga da traída. Non sei como está o tempo, pois axilitado porque neste momento non se pode utilizar o velorio. E tamén, simplemente, se estexa o proxecto para traspasar a xestión da agua da parroquia de Masa Viacua. Me parece que está moi adentro, non? Lá ten aí uns informes técnicos, non? Ya te digo, aí sí, aquí tiña todo moi ordenado. Si non, por favor. Vale, pues nada a todos. Bueno,